Benvidos a este voo con destino a Galicia. Recordámoslles que agora dispoñen de toda a axuda necesaria para retornar á súa terra de orixe nun só lugar. A Estrategia Galicia retorna. Conta con nós. Benvidos a casa. Ola, que tal? Boas tardes, benvidas e benvidos un día máis ao curso de Lingua e Cultura Galegas da Aula Galicia Aberta. Como sabedes, hoxe temos pendente aínda seguir profundando sobre nocións de música, sobre agrupacións musicais das que xa comezamos a falar na sesión anterior e por iso anímovos a que, se aínda non o fixestedes, descarguedes os materiais que tedes a vosa disposición na páxina web de Galicia Aberta. Nesta sesión 21, como xa sabedes que tiñamos que seguir falando de música, en concreto de agrupacións musicais pois máis grandes das que xa vos presentamos no día pasado, contamos para iso, para falarvos dende un punto de vista moito máis profesional e completo que o que eu vos podo dar. Temos a un invitado de luxo que é Iván Estévez. Iván Estévez é o presidente da Federación Galega de Bandas de Música Populares. Está esta tarde aquí con nós, con todas vos e con todos vos tamén no outro lado da pantalla, para non só falarnos do panorama bandístico galego en liñas xerais e tamén de xeito máis particular, senón tamén para resolver todas as vosas dúbidas que estean relacionadas con estes temas dos que imos tratar hoxe. Así que, Iván, benvido, moitísimas grazas por acompañarnos esta tarde. Eu estou encantada de poder ter esta conversa hoxe contigo e quería nun primeiro momento xa agradecerche pois que tiveras a boa disposición de participar neste curso de Galicia Aberta para facer chegar esta cultura das bandas de música, non, que temos aquí en Galicia, que para nós pode ser o mellor algo moi familiar, pero que o mellor na Galicia Aberta, no outro lado do océano, igual non é tan común. Así que benvido, grazas, e a palabra é túa para dicirnos o que queiras. Grazas a vos por convidarnos. A verdade é que é un orgullo para a Federación e para o mundo das bandas que pensedes en nós para unha actividade como esta, para estas leccións de divulgación da cultura galega no exterior. Entón, pois nada, simplemente agradecervos que pensades en nós, como rexeitar a proposta. Faltaría máis que dixésemos que non, todo o contrario. Pois xa vedes, non é genial contar con alguén que traballa a diario no mundo das bandas, na difusión da cultura en Galicia. Como dicía na introdución, Iván, na sesión pasada, fixemos unha pequena introducción sobre os grupos musicais que temos en Galicia, pero non falamos en concreto das bandas de música. Digamos que, como ti sabes, porque vaya, és un experto no tema, en Galicia, dende hai moito tempo, temos o costume de desfrutar facendo e escoitando música, non? Entón, pois van xurdindo agrupacións diversas que se dedican a interpretar música, ben sexa tradicional ou ben sexan reinterpretacións de outros tipos de música ou calquera outro tema dos que xa falamos con anterioridade. E xusto quedamos no punto das bandas de música, que lles dixen que falaríamos máis pormenorizadamente hoxe con alguén que soubera traerlles toda a información necesaria. Entón, a primeira pregunta que eu che quería facer para que vayamos poñendo un punto de partida e de aí ir tirando, se che parece, é cando aparecen as bandas de música en Galicia. Cal sería ese xérmolo, ese inicio das bandas de música? Hai un pequeno debate nesta parte, porque claro, surdiron a principios de 1800. Que pasa? Que claro, xa pasaron moitos anos, máis de 2 séculos, entón toda a documentación que se garda, moita perdeuse, entón o que hai moita tradición oral de nesta aldea había un grupo de músicos, nesta vila había outro grupo de músicos. Eu personalmente toquei moitos anos na banda de Ribadavia que dicía que era a banda máis antiga de Galicia, pero tamén Merzo dicía que era a máis antiga de Galicia. Outras bandas como Arcade, como a Celanova, tamén din que son moi antigas. Entón, claro, establecer unha data exacta é moi complicado. Entón, ao final, o que facemos é que as bandas de música populares, que son as nosas, xa non as militares, porque as militares levan moito máis atrás, pero o que son as populares levan eso, dende inicios de 1800, esas formacións.
Tamén é certo, son incisos, despois seguramente que xorde esta parte, que as bandas que había antes, as que agora non teñen nada que ver, evolucionaron dunha forma de que antes eran 10, 12 músicos e agora hai nas de máis de 100. Entón, claro, son outro mundo completamente distinto. Fíxate que despois seguro que podemos falar sobre isto, pero que xa marcaches aí unha cuestión, penso, moi importante tamén é que o mellor a quen estamos aquí dentro deste mundo galego, tamén de bandas e demais, que nos parece importante. Ese pique histórico, non? Entre quen é a banda máis antiga, por exemplo. Ao final isto trasládase a moitos outros piques maravillosos, non? Dentro desta, non sei, articulación social das bandas de música populares. Efectivamente, dicíasnos, collendo a túa resposta, que as bandas de música populares son ou difiren bastante do que serían as bandas de música militares, que ademais tiñan unha orixe máis, bueno, moi diversa, non? Anterior e que non ten nada que ver co que imos falar hoxe aquí. Contanos por que ademais nos dicías que as bandas evolucionaron moito, que agora, claro, vemos agrupacións, o mellor se alguén busca en YouTube ou se ve os enlaces que tedes no material descargable e ides a calquera vídeo, non sei, que vos deixamos por aí, veredes que son agrupacións inmensas en moitos casos, pero claro, isto non sempre foi así. Como foi? Podes contarnos un pouco desta evolución das bandas? Sí, neste sentido, a evolución das bandas veu motivada sobre todo porque o que son as bandas populares empezaron sobre todo pola parte de tradicional. Eu toquei en tradicional no seu momento, o habitual daquelas era, pois, e tamén hoxe en día, dous gaiteiros, tamboril e bombo. Entón, inspirado niso, foronse incorporando instrumentos de banda, clarinete, saxofón e vento metal, pero claro, en grupos moi pequenos. Ben é certo que un instrumento musical o desembolso económico xa hoxe en día é moi elevado, pero claro, hai que pensar, hai 2 séculos conseguir unha trompeta, conseguir un clarinete, conseguir un saxofón era un desembolso tremendo. Entón, primeiro, para conseguilo era moi complicado. Que se facían? Pois grupos de 6, 7, 10 persoas. Co paso do tempo e, sobre todo, coa afición que foi creándose en todo o Estado, o grupo foi crecendo. Tamén é certo que motivado por todo o anterior, produciuse un efecto que é que a xente quería escoitar música. Os músicos gustabanlle, obviamente, pois, se tes público sempre é máis divertido, vai crecendo, unha cousa retroalimenta a outra, vanse creando grupos de 20, 25, 30, 40 músicos, que é pois, normalmente o habitual, bandas de entre 30 e 40, e o que empeza xa é non tocar música tradicional, senón intentar adaptar música que antes era de orquestra. As grandes obras que se coñecían daquelas. Que fai iso? Que se empeza a concebir material exclusivamente para banda e que se adapte todavía material de orquestra que require moita máis instrumentación. Unha cousa vai levando a outra e o que empezou con 5 músicos ao final acaba sendo de bandas, como por exemplo Rosal, Meaño, Merzo ou así, que teña máis de 100 músicos en plantilla, sen ir a Valencia, que a min, xa por gusto persoal, xa non me gusta tanto, que son bandas de 200 músicos. Aí para escoitarse ten que ser moi complicado escoitar o que está noutra esquina. Pero si foi un poquinho ese crecemento o que motivou as ganas de escoitarse con repertorio importante e sobre todo que a xente pois gustaba escoitar unha banda con máis calidade musical e máis sonido. E fíxate que nos falas de moitas cousas que considero centrais, non? En todos os temas que imos tratar agora, como nestas adaptacións do repertorio, que agora nos contarás máis sobre isto, pero tamén hai unha das cuestións que ao mellor é de interese para quen nos escoita, fago un inciso e aproveito para dicirvos que tedes o chat, como sempre, disponible para mandar as preguntas que precisedes por se, non sei, se vos ocorren algunhas que a min non se me están a ocorrer neste momento. Así que aproveitade e facelle as preguntas a Iván que consideredes. Eu dicía que dixéchesnos e marcaches este inicio alá polo século XIX como un afán, non, de nun primeiro momento, estoute parafraseando, igual non estou no certo,
de imitar esa música tradicional ou ese xeito de xuntarse que tiñan os músicos e as músicas tradicionais e despois foi evolucionando ata tocar outro repertorio, adaptar outro repertorio e demais. Entendo que neste proceso hai un paso central ou esencial que sería o de ensinar música, non? As persoas que querían tocar un instrumento de novas. Como se fixo esta evolución? Como se fixo este camiño, non? Como se andivo ata aí? Pois é un paso moi complicado. Ao final, en cada banda facíase de unha forma distinta, pero o habitual é que o director fose por leválo, claro, non funciona en todas partes así, pero o máis habitual era que un director ou un músico de banda militar acababa por motivos diversos cerca ou incluso afastado do mundo militar, o xubilarse entraba, chegaba a unha aldea, unha vila e creaba unha academia. Basicamente, unha academia daquelas era, pois, 5, 6, 7 músicos, 7 rapaces que querían aprender música. Estes directores, a diferencia dos de hoxe, que a oferta diversa, unha soa persoa dedicábase a ensinar todos os instrumentos, é dicir, ensinaba tanto a frauta, como o clarinete, como o saxofón, como a tuba. Era o mestre e se creaba todos os instrumentos. Ensinaba e unha cousa retroalimentaba a outra, pero sí que é certo que non hai moito tempo en Ribadavia. Cando eu entrei na banda, o director non ensinaba todos os instrumentos, pero sí que toda a parte de vento madeira, el centrábase nese ensino. Xa non en vento metal, que non controlaba tanto, pero igualmente tiñas esa formación musical. É moi complicado hoxe en día, calquera que este relacionado mínimamente co mundo da música, xa non coa das bandas, coa da música, o habitual é ter un profesor especialista no seu instrumento, o profesor de frauta da frauta, de clarinete. Daquelas era unha soa persoa que daba clase aos rapaces da banda, unha formación constante, pero sen ser especialista en todas as materias. Ojalá houvese esa persoa, pero é moi complicado atopala. Totalmente, sería a verdade que sería resolver moitas cuestións con unha soa, non? E fixadevos que seguro que hai xente aquí, non? Que ten coñecementos musicais ou que aprendeu algún instrumento en algunha escola de música ou nos centros galegos das vosas cidades e demais. E claro, hoxe resultanos como moi complicado a facernos a esta idea que nos trae Iván de que unha soa persoa ensinara todos os instrumentos. Non só iso, senón tamén non sei en que punto queda a linguaxe musical, non? Que sabemos que antes as persoas tocaban de oído, que se dicía, é dicir, repetían ou interpretaban algo que escoitaban e repetían cos seus instrumentos, pero iso non pode durar moito, é dicir, tamén hai que ter formación teórica en música para poder interpretar calquera instrumento. Condensar toda esa, non sei, todas esas cousas nunha soa persoa era un traballo, bueno, pois bastante duro, supoño, pero que afortunadamente nos levou ao punto no que estamos hoxe en día. Que non sei, Iván, se nos queres contar ou se nos queres facer un panorama así xeral das escolas de música tamén, das bandas que temos en Galicia e como funcionan hoxe en día, vaya. Sí. Xusto, simplemente, o que estabas a dicir é completamente certo. É moi complicado que unha soa persoa pois faga todo ese traballo. Sí que é certo, no meu caso persoal, cando entrei no grupo de gaitas no que empecé no mundo da música, esa persoa o que facía era, ele ensinaba toda a parte de gaita, porque era saxofonista da banda de Ribadavia, entón ele ensinaba gaita, e os percusionistas ensinábanse uns aos outros, porque ele non dominaba a percusión, ele dicía que era este ritmo, pero non había esa... Claro, ele non era percusionista, entón as clases que ele podía dar era máis de que quero conseguir, pero a técnica obviamente non a tiñas. Entón, que se facía moito? Tocar de oído. No mundo tradicional era habitual tocar de oído, pois non o normal, pero claro, era o que se podía daquelas, pero no mundo das bandas ocorría exactamente o mesmo. Na banda, cando entrei, había xente maior, e algúns, pois, sobre todo os percusionistas, tocaban moito de oído porque non sabían linguaxe musical, sabían o xusto e necesario para ir todos xuntos. E realmente, respondo a túa pregunta, pero realmente pareceme maravilloso, é un éxito de desempeño para toda esa xente conseguir ese nivel de calidade musical, porque obviamente se chegaron as bandas a todos en día e que tan mal non o facían. Igual os criterios que temos hoxe antes, obviamente, difiren.
do que soa ben e que soa mal, porque os instrumentos tamén melloraron. Pero se chegaron ata hoxe en día foi con moitísimo traballo. Agora mesmo en Galicia temos máis de 50 escolas de música, tamén temos conservatorios profesionais tanto nas 4 provincias, temos 2 superiores. A nivel estudios musicais é impresionante a cantidade de xente que sae con coñecementos musicais tanto no grado elemental como no profesional, obviamente no superior menos, porque iso implica dedicarse profesionalmente a iso, querer vivir da música, que non é o máis doado do mundo. Pero si estamos falando de máis de 50 escolas, entre privadas e públicas ou semipúblicas, porque son das propias bandas. As bandas o que fixeron é pasar desas academias das que falábamos antes dun profesor, que era o director, era o mestre, pasar de aí a, pois, un profesor de clarinete, outro de vento metal, un profesor de saxofón, bueno, ibas ao final abrindo esa árbore de profesorado ata un punto no que tes que darlle entidade legal e crea, dentro da propia asociación cultural da banda, creas unha escola de música con o regulamento, cos profesorado, coas guías didácticas. Ao final faz algo que pasou de ser unha afección a ser algo, pois, xa moito máis formal, cunha visión de futuro, en que esa ensinanza non regrada, que simplemente non tes ningún título oficial para despois, tes unha educación igualmente musical do mesmo valor. Podes presentarte, que é o habitual nas bandas de música, o que faz é preparar os rapaces para que despois no conservatorio fagan a proba de acceso, entren con moi boa nota, porque a verdade é que as bandas preparan moi ben os rapaces, non por darnos aquí un poquinho de é sabón, pero completamente certo. Sempre está ben. Entón, o que se fai é un poquinho eso, preparar os rapaces para que, se queren dedicarse á música, que o poidan facer cunha base sólida, e se non queren dedicarse á música, pero queren ter coñecementos, que é o que pasa a gran maioría, teñen na súa vila unha formación musical, que tamén, pois, é un luxo para todos nós. Sí, é que suscribo todas as... Vaya, facede caso en todas as palabras que di Iván, porque é totalmente así. O mundo, bandas de música populares en Galicia, tamén noutros lugares da península, non? É moi importante, moi chamativo, se queredes, pero que vivilo dende cerca é totalmente como di Iván, non? Ter ese núcleo dunha vila pequena que condensa tantas rapazes a tantas rapazas e rapaces en unha escola de música que lles dá esa formación pois moi boa, a verdade, en música, que poden acceder despois a unha titulación oficial ou non, pois é algo, non sei, é un éxito que eu creo que temos que sentirnos super orgullosas e orgullosos de todo, dende ese ano 1800 que ti marcabas como inicio, o comezo ata hoxe, é algo para, bueno, pois penso que para estar moi orgullosa tamén debido ás iniciativas que despois saíron, como tamén a Federación Galega e o seu papel hoxe en día, que seguro que despois falaremos abondo. E quería dicirvos que destas 50 escolas das que nos falaba Iván, que son moitísimas, gustaríame, non sei se o mellor estou equivocada ou non, pero gustaríame dar a miña apreciación, que é que moitas veces as persoas, cando ven unha escola de música dunha banda, pensan que esa escola de música se fixo ou se fundou ou funciona para formar os rapaces e as rapazas para ser profesionais dun instrumento. En cambio, se tives a realidade dende dentro, as escolas normalmente, que podemos vivilas dende dentro, están para nutrir a esas bandas de música de músicos o máis formados posible, non? E ao final o que dá como resultado é que as bandas de música en Galicia hoxe en día temos moitísima sorte de contar con esta formación dende os 4 ou 5 anos, porque ao final saen musicazos tremendos das nosas bandas, non? Efectivamente, tamén se queres nos podes falar sobre isto cando consideres, e se o consideras, pero a profesionalización musical e desenvolver unha vida económicamente estable vivindo da música hoxe en día é complicado.
pero bueno, aínda temos eses recursos, non, de facer conservatorio superior e demais, e intentar pois buscar vías por aí. Quería dicirche, seguindo con este tema do que estamos a falar agora, quería dicirche que nos dixeches que temos alrededor de 50 escolas entre públicas, semipúblicas, privadas e demais, aparte de conservatorios e 2 conservatorios superiores en concreto. Quería preguntarche polo número de bandas de música que temos hoxe en día en Galicia, bandas de música populares, se poderías falarnos algo sobre isto. Sí, pois agora mesmo hai integrantes da federación, hai 97 bandas. Sí que é certo que coñecemos que hai algunha banda máis que non está integrada na federación, pero sí, podemos dicir que pois alrededor das 100 son as bandas que están agora mesmo en activo en Galicia, que se o pensas, pois é casi un tercio dos concellos que hai en Galicia, pois terían banda. Que ocorre? Algo moi curioso para os que vimos de concellos nos que só hai unha banda, que hai concellos nos que hai 2, 3 ou ata 4 bandas. O sea, a paixón pola... Se nos parece xa que nunha aldea pequena, pois haxa unha banda de música, nun concello non tan pequeno, porque xa non falamos de Vigo ou Coruña, porque Vigo ten as súas peculiaridades polas parroquias, pero noutros concellos moito máis pequenos do que podemos imaginar, eso que haxa 2 agrupacións, 3 ou 4, a verdade é que é un éxito, porque se están as 4 ou 3 ou as 2 están en activo é porque teñen xente que lles gusta este mundo, esta cultura musical. Entón, pois, sí, eso, a cifra é 97 federadas a día de hoxe, con concellos nos que contan con ata 4 agrupacións, quitando Vigo, que Vigo ten 9, pero, bueno, Vigo ten, como dicía, unha configuración distinta do que un concello, xa non é rural, xa é urbano, por moito que se xan parroquias, son 300.000 habitantes, e máis dado ter bandas, en 300.000 seres humanos. Sí, efectivamente, pero aínda no caso de Vigo, aínda aquí no caso, eu falo dende Vigo, ademais, Iván, aínda no caso de Vigo, a distancia entre bandas e escolas de música ás veces é pequenísima, porque falamos da banda de Bembrive, por exemplo, e da banda de Beade, que están a 2 kilómetros escasos, e hai, bueno, unha delas é máis grande, non, que a outra, pero hai escola, hai banda nas dúas parroquias. E iso, claro, se o ves nun lugar grande, como ti dis, igual non chama tanto a atención, pero no caso de lugares máis pequenos nos que hai 2 bandas ou cuestións así de ata 4, resulta pois maravilloso tamén. Fixademos que tamén este xurdir das bandas, non? Estas escolas de música e demais tamén levou a que, de algún xeito, se tiveran que facer clasificación, se queredes. E falamos de que en moitos lugares existen bandas senior, se queredes, de persoas pois de máis idade, bandas xuvenís de persoas máis novas e bandas infantís incluso. Non sei se queres falarnos sobre isto, sempre che dou paso da mesma maneira. Perdóname, non estou sendo nada original hoxe, pero fixademos que este número maravilloso de músicos, de músicas e esta organización das escolas de música e das bandas permítenos ata ter de bandas de seccións infantís, xuvenís e bandas adultas, digamos. Como se xestiona isto? Ou como se xesta isto? A ver se non esquezo a pregunta cando chegue a falar delas. Non te preocupes. Eso ten unha orixe. As bandas sí que é certo que eran algo cultural e que se usaba, pois, os músicos que estaban daquelas eran sobresoldo, era xente do rural sen estudios, porque falamos 1800, 1900 inicios, incluso durante a guerra civil ou durante a dictadura de Franco. Estamos falando de tempos moi difíciles nos que tocar nunha banda de música asegurábache pois ter un pouco de diñeiro para vivir. Entón, pasamos diso, obviamente era xente maior que podía ou non ter un traballo. Por exemplo, ti falas de Vigo, eu falo do Ribeiro, que é terra de viñedos no seu momento. O Ribeiro, pois, tivo máis esplendor no seu momento, pero agora mesmo que as viñas están moi ben, o viño do Ribeiro
non vou facer a publicidade aquí porque non a necesitan, teñen máis cas bandas, pero era un poquinho esa necesidade, necesitan, pois, a viña non require o traballo de todos os días do ano, sí que a dedicación, pero, bueno, podes dedicarlle horas a outras cousas. Entón, esas outras cousas que era, se podes tocar nunha banda, pois tocas nunha banda, estás metido nesa banda e gañas uns cartos. Que pasa? Que a evolución vai seguindo, a xente, pois, vivir da terra non é tan, todos o sabemos, non é complicado, van entrando outros traballos que requiren moita máis dedicación. Ti non podes dixar, estás en Citroën, non podes dicir, hoxe non vou traballar que teño que tocar coa banda. Eso non existe. Coa viña, sí, a vida entende que non vayas un día a tratala, pero os coches non agardan. Entón, ese paso máis urbano fai que non se poda vivir da música desa maneira, e despois que a legislación tamén proíbe ese tipo de reparto de que antes as bandas cobraban un X, repartían os músicos, pagaban o director e todos contentos. Iso pasouse a que as bandas hoxe en día son sen ánimo de lucro, os músicos non cobran, ainda que quede a constancia global de que os músicos de banda levan uns cartiños, hoxe en día, aparte de que non o fan, é que está penado. O sea, é ilegal cobrar, non é normativo cobrar sendo músico da banda. Que fai isto? Por iso dicía, non iba a esquecer. Que fai isto? Que a idade dos músicos vai abaixando de tal forma que xa non tes a xente maior. Eu, cando entrei na banda, había máis de 10 persoas maiores de 60 anos. Hoxe en día ti ves calquera banda, ves uns vídeos de YouTube da Federación e ves que moitísimas bandas senior, entre comillas, é dicir, as absolutas, son rapaces, que ás veces teñen 8, 9, 10 anos e están nesa banda. Entón, que provocou este descenso da idade? Que requiran moita máis atención os rapaces, juvenil infantil. As bandas máis grandes o que fan é ter 3 divisións, incluso a pequebanda, que son as 4 divisións, como se fose isto o fútbol. Tes a banda absoluta, que son, pois, a banda grande, como le chamamos habitualmente, e despois vas dividindo por idade a nivel formación. A juvenil, pois, ata os 20 algo anos, a infantil ata os 15, 16 anos, e as pequebandas, pois, que son esa banda de iniciación de aprender a tocar en grupo. Iso tamén, ao final, vai motivado tamén dentro da Federación. Fixemos incluso un festival de bandas infantis e juvenis para que teñan o seu evento no que xuntarse, verse entre eles, porque as bandas a día de hoxe, máis do 50% é menor de 40 anos. Dos integrantes das bandas. Entón, estamos falando de un cambio de paradigma total e por aí está surdindo, surdiu aí xa máis dunha década, esa evolución que podemos ver cada ano no festival de bandas que organizamos, esa evolución constante de que cada vez son xente máis nova a que está no mundo das bandas. Como dicías ti antes, coa formación das nosas escolas que se fai para nutrir, entón, como todo na vida, e gústame moito, pero é que ao final é recíproco. Teño unha banda infantil, necesito rapaces para a banda grande, evoluciona, monto unha escola de música, máis rapaces, máis gastos, aí non imos entrar, pero claro, ao final manter unha escola de música nunha vila pequena non o faz por gañar cartos. Unha banda de música, unha asociación cultural, faino por que lle gusta a música, os traballadores cobran, pero que a escola o que fai é buscar a forma de subsistir. Aquí entra moito a parte política, a parte institucional, a parte dos socios e da veciñanza de apoiar. Pero que antes se repartía entre os músicos, agora axuda a que eses rapaces, eses nenos, eses cativos das aldeas e das vilas, lean formación musical a un prezo pois o máis reducido posible. Efectivamente, non sei como estará o chat, despois consultamos a ver se houve preguntas por aquí, pero igual lles chamou a atención a xente que nos escoita que falando deste nivel de bandas que temos en Galicia, que igual lles chamou a atención isto de que non cobran os músicos das bandas. E isto, non sei se a ti tamén che pasa, Iván, pero é unha cousa como moi difícil de explicar, non? Dende un inicio é difícil de explicarlo as túas amizades primeiras e, en segundo lugar, é dificilísimo de explicar a xente que non coñece de preto o mundo bandístico, non? Ou
outra que tamén é moi típica, a de o venres pola noite, que eu non sei se a túa banda tamén o facía, pero é o día típico de ensaio das bandas, o venres pola noite hai tal plan, non podo ir que teño ensaio, non? Pero que vas aí, joder, se non cobras, se non fas non sei canto. É un algo que é un hobby, non? Que engancha dende moi pequenas e dende moi pequenos, entón ao final é como un lugar difícil de abandonar. Efectivamente, isto faise sen ánimo de lucrarse, vaya, o 95% das persoas non perciben absolutamente nada, só, pois iso, as persoas que sexan mestras nas escolas, o director e pouco máis. En relación con isto, dicías e falabas de temas moi interesantes como estas iniciativas das pequebandas, das bandas infantís, das bandas juvenilis e demais, e claro, falabasnos dos festivales, dos certames tamén organizados pola Federación Galega. Chega un momento no que che pregunte, pois, que é eso da Federación Galega de Bandas de Música Populares, no? Que ademais es presidente da mesma, entón, para que a xente que nos escoita saiba un pouco do que estamos a falar, pois podes presentar a federación como ti queiras. E nós quen somos? No, pois, sí, a federación, pois, ao final é un conxunto de todas as bandas. Empezaron por menos de 10, e ao final, pois, acabou englobando a todas. Foi a forma que viron xa no ano 86 ou 87, agora xa dubido, pero sí, a finales dos 80, eso seguro, aí sí que acerto, que unhas bandas pois viron que uníndose podían conseguir obxectivos para todas ante as administracións. Porque ao final é o que dicías, non quero esquecerme de que é a federación, pero o que dicías, é moi complicado para quen non vive da banda ou que non ten xente que este no mundo da banda ou dos grupos de gaitas ou similares, ou mesmo no grupo de teatro. Dicir, eu non podo quedar os sábados, na miña banda era os sábados, eu non podo quedar o sábado en toda a tarde que un día para quedar, porque teño ensayo. Pero a que vas? Non, porque teño festas despois todo o verán. Pero non tes vacacións? Non. É que depois aquí hai un cambio de mentalidade da xente. Claro, eu cando entrei na banda, pobre de min, como me fose de vacacións, habendo actuacións. Hoxe en día esas reglas son moito máis, e, pois, a xente vai de vacacións, pero eu, durante moitos anos da miña infancia, non tiña vacacións porque tiñamos tantas saídas que eu non podía faltar. Pero non podía, nin quería tampouco, porque, claro, ao final os meus amigos, os meus coñecidos, ou algúns deles, non todos, claro, non todos estaban tan mal da cabeza, como para pasar todo o verán metido nun autobús tocando polas vilas de Galicia. Entón, é unha afección, xa volvo. O que viron estas bandas a finais dos anos 80 foi que uníndose podían intentar conseguir maior repercusión a nivel institucional. O que facemos nós como federación é, máis alá de organizar eventos que sexan para todas, o certame, o festival, o ciclo de concertos xunto á Catedral de Santiago, o que facemos é intentar un poquinho ser ese nexo de comunicación entre institucións, neste caso, que é a Xunta e as bandas. Ir todas unidas, ao final son máis de 7.000 músicos, case 100 agrupacións, ir con esa forza ante as institucións, se esa deputación, se esa Xunta. É dicir, as bandas teñen estas necesidades, teñen este potencial, e nos pensamos que se pode facer isto e isto. Obviamente, como en toda negociación, ti pides, as institucións piden, e chegase un acordo que beneficia as dúas partes. As dúas partes, obviamente, sempre queren un pouquiño máis, e hai que un logo que pon Xunta de Galicia, entón tampouco vou eu criticar a Xunta, pero obviamente nós sempre vamos pedir máis, eles sempre van querer un pouquiño menos, e nese equilibrio é onde hai que xogar ao partido. Pero sí, é unha forma que temos de organizar eventos con maior visibilidade posible para que as bandas, un pouco que decía antes, que a veciñanza, que a xente que non ten un fillo ou un familiar no mundo das bandas, lles gusta igualmente, porque ao final ese tamén é un poquinho objetivo, que todo o mundo poida gustar dunha banda de música, que se ves unha banda tocando un concerto, que vayas a vela
como se fose outra actividade máis a que irías un partido de fútbol, ou unha orquestra, ou un grupo, unha rondalla ou similares, que o objetivo é que é o que facemos. Primeiro, hai concerto da banda, vou no ver. Eso requiere moitísima didáctica dende moi pequenos os rapaces dos concellos ou da vila para que xa dende pequenos lles guste este mundo das bandas e da música de banda, que non a todo o mundo lle gusta, pero claro, tens que, como banda, como federación, tens que buscar os medios para que dende as institucións e dende os concellos e dende as propias bandas se consiga, se dé coa tecla para fomentar o gusto pola nosa música. É complicado, pero esa é a misión. En eso estamos. Bueno, é complicado, pero nin tan mal, non? Podemos seguir dando algo de optimismo neste tema, porque o labor é, como distí, pois moi complicado, pero ao final, pois, calquera que vexa, non sei, a programación de música de bandas populares en Galicia, pois vedes que hai a oportunidade, hai moitas oportunidades, non, de coñecer, pois, esa banda que vos queda máis preto, ou, non sei, iniciativas moito máis grandes como das que poderemos falar posteriormente. Conste que dixeches, vou continuar coa pregunta que me dixeches que non me quería desviar. Podes desviarte o que queiras e ademais estabas entrando nuns temas moi importantes, non? De isto de cando introduciches o tema de que nas bandas de música antes, que agora cambiou o paradigma, o verán eran datas nas que se tocaba todo o verán, é dicir, dende xuño, todo xullo, todo agosto e ata comezos de setembro. Entón, conciliar aí, se queres utilizar esta palabra, un tempo de lecer ou unhas vacacións será tremendamente complicado. Sobre todo por iso que ti decías de non é que non puidera faltar, e que ademais tampouco quería faltar, non? Obviamente isto é moi difícil de soster ao longo do tempo, e sobre todo pois o que tamén dicías antes de as bandas van, os componentes primeiros van envellecendo, hai xente pois que traballa, que non pode deixar os compromisos principais, entón por iso tamén esta renovación etaria, non, dos componentes das bandas de música. E relacionado, e que tiña outras moitas preguntas, pero relacionado con isto, unha das iniciativas que está, non sei, moi ben, ao meu parecer, unha das moitas iniciativas que está moi ben, ao meu parecer, dentro dos labores da Federación Galega de Bandas de Música Populares, é a que lle chamastedes música no camiño, perdón. Non sei se, como a xente que nos está escoitando, adoita facer excursións aquí a Galicia, e son xente que, aínda que vive lonxe, síntese moi unida coa nosa terra, entón adoita pois aproveitar os momentos nos que poden para visitar Galicia. Entón, igual esta iniciativa da Música no Camiño, poderías contarnos un pouco de que vai, e tamén é unha oportunidade excelente para que coñezades, quenes nos estades escoitando do outro lado, as bandas de música populares galegas. Pois sí, antes de esquecerme, vou aproveitar porque dixetes moitas cousas. Cando entrei na banda, como dicía, había xente maior, eles dicían que no verán podía chegar, a viaxe máis larga, a época máis larga que estiveron sen ir pola casa foron 40 días. É dicir, saíron da casa, imagina, pois o 1 de agosto e non chegaron a todo de setembro, pero bueno, realmente bueno facer con suyo, todo suyo, 10 días de agosto, 40 días é o que pensas, e hoxe en día, claro, hoxe en día sería inviable. Pero que, imposible. Pero claro, é que eran tantas horas de bus, ao mellor eran concellos tan afastados que iban dormindo por aí, tamén comían nas casas da xente, era outro mundo, pero claro, eu xa non vivín iso, o que vivín foi pois as verbenas de ir tocar a Vigo, chegar ás 2 da mañá, o día seguinte levantarte ás 7, como se estiveses de festa, pero sen estar porque facía latín, pero sen estar de festa realmente. Iso a xente maior sí que viviu. Tamén é certo que antes había moitas menos bandas, entón, claro, as que había repartíanse as actuacións entre o que podían e por eso tamén permitía facer ese número. E agora, Música no Camiño, este logo de aquí,
aquí hai un logo que pon xente de Galicia que, pois sí, dende hai moitos anos, grazas á Axencia de Turismo, pois firmamos con eles un convenio, ás veces máis grande, ás veces máis pequeno. Entón, pois, bueno, aquí é onde ese equilibrio é máis complicado atopalo, no que o que expoñemos é que a Catedral de Santiago, as praterías, bueno, realmente as rúas de Santiago como expoñente da cultura bandística son un escenario ideal. Entón, o que intentamos facer con eles é un convenio de colaboración no que nos axuden a facer concertos, nos financien que vayan bandas a tocar a esas prazas ou a esas rúas do casco vello de Santiago e que todos os visitantes, porque claro, outra cousa non, pero Santiago visitantes ten uns cantos de todos os países que podemos imaginar, pois que teñan esa posibilidade de ver as bandas de música en vivo. Entón, levamos, penso que este ano vai ser a 11ª ou 12ª edición, non quero mentir, porque estamos justamente nas negociacións coa Xunta para a ver esa cifra en canto queda este ano, que son duros de roer. Pero claro, ao final ven unha persoa, e que o ano pasado fixémolo e tiñamos os programas online. Pois o papel agora xa non se estila, tiñamos o programa na nosa página web e tiñamos visitas de escanear o QR de xente que tiña o móvil configurado como Hong Kong, como Taiwán, China, Xapón, pois é xa máis habitual, como Filipinas. Entón, claro, diste, jolín, está alguén que, claro, parece moi dodo porque é o habitual de ver xente de outros países nas rúas, pero dis, está alguén que viña de Taiwán á Catedral de Santiago, seguramente por motivos religiosos ou arquitectónicos, e chegan ali a unhas escaleiras, hai unha banda tocando, que ao mellor o concepto de banda para eles non existe como temos nós, están aí tocando, escanean e ven que están tocando unha adaptación dunha ópera, ou unha selección dunha zarzuela, alguén de Madrid, unha selección dunha zarzuela, a leyenda del beso, di, jolín, unha banda, esta xente aquí, ao lado dunha catedral, tocando algo que é para a orquestra, tocando con esta calidad, son todo nenos, pero como é posible? E os comentarios que recibíamos eran un poquinho nesa liña. Menudo escenario tendes nesta cidade, que ben o fan os rapaces, como é posible que estes nenos toquen tan ben, que ao final pois é tamén moito traballo dos profes e dos dires de estar todas as semanas machacando o repertorio, pero a verdade é que é un ciclo de concertos que para nós é moi importante como federación poder organizalo e para as bandas tamén porque non hai un espello mellor no que... Perdón, un espello non, espello tamén, pero un escenario mellor no que ensinar o que é a túa banda de música e aparte que dá para as fotos moi chulas despois ali ao lado da beira da catedral. Sempre queda unha fotiña ali ben chula. A verdade é que sí. Todos son pros, todos son cosas menos cando novas chove. Que sendo Galicia, exacto. cando chove sí que fastidia un pouco porque non hai plan B. Santiago o malo que ten é que plan B non ten, pero quitando eso, o resto, por eso facemos en agosto, que dicimos, bueno, dentro do malo, a ver se este mes non chove moito. Totalmente, sí. Fíxate que dixéchenos tamén moitas cousas interesantes na resposta. E mencionabas o comezo, antes de comentarnos a iniciativa de Música no Camiño, que de verdade, se tedes a oportunidade de estar por aquí, pois precisamente no mes de agosto, non perdades a oportunidade de botarlle un ollo á páxina da Federación Galega de Bandas, que a tedes colgada nos enlaces de interese da sesión de hoxe, e a través de aí podedes ver toda a información de todas as iniciativas que levan a cabo e tamén van estar recollidos pois estes concertos para cando sexan. Por agora, como vos di Iván, aínda non están disponibles porque aínda están loitando aí polo caché, pero estarán, estou segura. Dicía que non perdades a oportunidade de ir escoitar a calquera banda galega ali ás praterías ou a onde sexa que vayan tocar. Pero antes disto, dicías que, anotei por aquí, que dicían os músicos máis maiores da túa banda que estiveran ata 40 días sen pasar pola casa. E mencionaches algo aí das verbenas. E fíxate que na sesión anterior, brevemente, falamos sobre as verbenas, non? E como son concebidas agora, que digamos que se centran, se queres, en relación
relación con orquestas. Céntranse basicamente pois en música de orquestra. Electrónica, obviamente, non orquestras clásicas, non? Pero antes, que isto non vos lo dixen na sesión anterior, porque estábamos esperando a falar con Iván, antes estas verbenas non as facían as típicas orquestras que agora coñecedes, senón que as facían as bandas de música. E isto, ás veces, era un esforzo dobre ou maior, se queredes, porque, aparte de todo que había que ensaiar normalmente, se tiñas que facer unha verbena, tiñas que tocar aínda máis repertorio. E non sei cando se comezaron a facer as verbenas, pero co paso do tempo, isto tamén requiriu de adaptacións musicais. É dicir, unha banda de música para unha verbena tocaba ás veces repertorio diferente do que tocaba, que estaba pensando na sesión verbú, do que tocaba durante o concerto da mañán, non? Ou antes da misa, ou non sei, pero para que teñades tamén unha idea de toda esta variedade que hai nestes arreglos, composicións e nas diferenzas que hai entre os momentos tamén do día nos que pode tocar unha banda de música, non, Iván? Sí, a verdad é que unha banda de música ao final acaba tocando durante as 20, o sea, non as 24 horas do día, pero sí que ten repertorio para todas as ocasións, tanto para esa alborada, esa misa, a procesión, a sesión vermú, concerto, entre comillas, serio pola tarde con repertorio moi complicado, esa verbena. Aquí é que xusto hoxe no traballo estemos falando da evolución das orquestras, non das orquestras clásicas, das orquestras estilo Panorama, París de Noia, da evolución que tiveron de que, eu cando era pequeno, tamén un pouco de quen financia, o sea, a conversación de hoxe era un pouco, había unha rapaza que de Madrid, entón para ela, pois non entendía ata que chegou a Galicia o concepto de orquestra, Panorama e similares, e nos comentamos un pouquiño como evolucionaron, así, pero foi moi breve, porque na pausa de comer tampouco foi unha masterclass. Pero explicamos un pouco que as orquestras antes non facían iso. As orquestras antes facían un primeiro pase, hora e media, máis ou menos, de música máis para xente maior, porque eran os que pagaban realmente, son os que pagan a festa. Os veciños os maiores, máis de 40 anos, que teñen traballo, poden dar para a festa. Entón, o primeiro pase deixábase para eles e o segundo era pois música un poquinho máis moderna, algo de rock, algo de pop, algo incluso electrónico. Isto desviouse a algunha orquestra que sigue facendo, pero desviouse a que as orquestras son un espectáculo en sí, xa non vas tanto a bailar, vas tanto a ver, moita xente a beber, pero bueno, eso é outro debate que non nos corresponde a nós. E as bandas de música o que se viron foi pois apartadas do concepto de verbena. Antes a verbena era nosa. Esa animación musical era de banda de música, despois de banda de música e grupo, despois de banda de música e orquestra, a banda de música xa non contaba, porque o concepto de festa foi evolucionando. Entón, realmente isto xa é unha evolución da sociedade. O concepto de festa antes pois era xente, era un baile, eran os bailes da vila ou da aldea, onde buscar mozo, buscar moza, bueno, pois era unha forma de socializar. Agora esa parte xa non é necesaria, entón pois son espectáculos. Ves unha Panorama, unha París de Noia, son espectáculos de 3 horas de unha altísima calidade, non? O sea, non vou rebatir, pero que teñen outra finalidade que non é a parte musical 100%. É dicir, pois teñen ter xente colgada facendo malabares ou similares é moi complicado. Pero a función musical aí non está, porque esa parte normalmente pois é ou en dire ou é gravada, que xa digo, non é nada para criticalo, simplemente pois ese cambio de paradigma de vou a unha festa a ver a Panorama, non vou a escoitala, que escoitala de paso, pero non é esa función principal. As bandas vímonos afastadas un pouquiño, menos en algúns sitios onde permanecen completamente vixentes. En Vigo tedes a sorte, por exemplo, nas festas de San Roque, todos os anos, depende de cantos días dura a festa, pero todos os días tedes unha ou dúas bandas facendo un man a man, de feito, que eu lembro, por eso dicía antes, chegar ás 3, levantarme ás 7. Eu lembro de pequeno ir a Vigo, ao San Roque, esa semana, aparte que é a semana divertida, que é a do 15 de agosto,
ir a San Roque, tocar, estar aquí en Beade o que está ao lado de Ribadavia, ir a Arcade, o sea, ir a moitos sitios de tocar pase de verbena con outras bandas. Guláns é moi famosa polas súas verbenas, máis alá do repertorio de festa normal. Pero había bandas que se especializaban en ter un pase de festa moi potente. Ribadavia tiñamos un pase ben, pero que ti escoitabas a Guláns e tiña 2 horas de música ou 2 horas e algo de música de baile. Que verbena, pero que era baile, arranxos específicos dese repertorio e tamén eu cheguei a tocar o torero de Chayanne coa banda de música, é dicir, a evolución do repertorio era para todos, non só para as orquestras espectáculo. É un cambio de paradigma e buscar novos públicos é complicado. É complicado hoxe en día que a xente escoite o concerto dunha banda de música nunha verbena especificamente polo sonido. É dicir, o que chega onde chega, o que se facía normalmente era Radio Pérez do Porriño, poñía ali 4 micros e escoitábase no campo da festa. Pero non é o mesmo eso que os 20.000 ou 30.000 vatios de son que leva a Panorama ou a Paranoia. Claro, esa competencia aí témola perdida. E eso ou compramos un trailer de 1 millón de euros cada banda que non podemos. Xa, sería imposible, bueno, que o compre a Federación e despois que vai a rular. Para todas. Exacto. Faise un crowdfunding destes. Non, é totalmente, é dicir, o cambio do que falamos moitas veces aquí neste curso, non? O cambio social, sociolóxico e demais non só afectou aos termos lingüísticos dos que sempre falamos, a evolución e demais, senón tamén a propia evolución das sociedades e tamén, polo tanto, a esta outra faceta musical da que estamos falando estes últimos días. E fixadevos que sí que foi totalmente así, non este novo concepto das verbenas, non? Que teñamos avós ou aboas vivas non conciben o que se fai agora nas festas populares, non? Porque difiren moito do que se facía antes. E aínda así, as bandas de música non populares aínda atopan según que espazos, aínda que non sexa na verbena, pero sí que atopan lugares nas festas populares, das que tamén falamos aquí nalgunha sesión. E fíxate que isto levábame a preguntarche sobre estes arreglos, adaptacións e demais das que xa nos falaches ao comezo, que lembramos o que dicía Iván aí xa uns cuantos minutos, que nos comentou que este mestre primeiro das bandas, das escolas de música, era quen se ocupaba de arreglar, de facer estas adaptacións e demais. Temos, polo tanto, se seguimos tirando dese fío, non? E se vemos un pouco toda esta xenealoxía bandística. Temos, polo tanto, tamén unha tradición forte en compositores e compositoras. Poderíamos dicir algo así? Temos unha tradición forte, sobre todo en arranxistas no seu momento, transcriptores, en compositores non tanto porque ata non moito, de feito hai xente que ainda mantén, non entendo moi ben o motivo, pero mantén como que a banda é a irmá pequena da orquestra. É simplemente que son dúas cousas distintas. Sería como decir que o baloncesto é o irmán pequeno do fútbol. Son dous deportes distintos e cada un ten a súa función, a súa finalidade. Sí que é certo, obviamente, pois que o fútbol move máis que o baloncesto, pero non son irmán grande e irmán pequeno. No mundo da música sí que se concebía tamén moito por clasismo, podería atreverme a dicir, o mellor estou dicindo unha animalada para que me escoite, pero é un pouco máis ese clasismo ese de a orquestra é moito máis seria. Claro, a orquestra non a vas ver en Ribadavia ás 2 da mañá tocando unha verbena. Entón, claro, a banda é máis popular e ainda que a nivel musical sexa moi elevado, atreves a facer cousas que unha orquestra non. Entón, pois, a mellor tamén está motivado por esa diferencia. Que facía isto? Pois que un compositor se quería ter un renome... É que, a ver, tampouco vamos a dicir nada que non sexa obvio. Uns pais que din que o seu fillo vai ser deportista, o que lles gustaría é que fose futbolista, e que fose moi bo, e que gañase moitos millóns, e que fose rico de por vida. Di, non, mamá, eu quero xogar ao badminton. Claro, sí,
pero é unha pena económicamente que non se lle debe ben dar patadas ao balón en lugar de estar coa raqueta. Claro, tens que ser moi bo para poder vivir de certos deportes, tens que ser moi bo para poder vivir de facer música exclusivamente para a banda. Ser compositor xa non é precisamente o traballo mellor pagado do mundo, en comparación con outros. Pero claro, se de por riba cerras o teu abanico de posibles compradores de repertorio ás bandas de música de 50 músicos, pois claro, é un moi complicado pois que esa xente que se dedique profesionalmente única e exclusivamente a isto. Nos todos os anos, gracias polo gancho, perfecto, organizamos un concurso de composición para que se presente xente de calquera parte do mundo que faga obras para a banda de música. E non é o primeiro, nin o segundo, nin será o último, compositores que compoñen música, pero que teñen outro traballo, aparte do música. É dicir, non se dedican profesionalmente á música, teñen coñecementos musicais, poden compoñer, gañan premios, pero non é o seu traballo principal vivir da música. Isto tamén porque, obviamente, pois o que decía, vivir de compor música é complicado para todos, sobre todo para quen está empezando ter esa visibilidade, un poquinho pois a función deste evento, que xente contrastada poida ter esa posibilidade de gañar o certame, que non me saía, o concurso e que teña esa visibilidade que as bandas toquen ese repertorio, pero claro, para chegar aí pois hai que ter os coñecementos que requiren moitos anos e é complicado pois atopar ese equilibrio. Vivir algo que che gusta sen que ese algo pois te supoña pois deixar de gañar os cartos que necesitas para subsistir. Sí, totalmente. E fíxate que non é que te equivocaras de concurso certame a súa relación, senón que xa que falabas deste concurso de composición, non? Que celebrades todos os anos e que me parece, xa que estamos aquí, unha iniciativa maravillosa non só para dar a coñecer as obras que se fan por compositores galegos, senón tamén por outros de fora. Ademais, parece unha iniciativa xenial para poñer tamén o punto, o foco, ou a importancia, o interese do labor de composición, non? Para bandas de música, que, como ti dis, é algo pois moi complexo, deixémolo aí. E precisamente, non sei se nos queres falar para rematar xa esta primeira hora, se nos queres falar da relación que existe entón entre o concurso de composición e o certame galego, que é outra das vosas iniciativas maravillosas dentro da Federación Galega de Bandas de Música Populares. E a esta relación refírome a como difundides, non, de algún xeito, as obras galardoadas ou gañadoras deste concurso de composición. Para quen non o coñeza, pois o certame é como a xoia da coroa das actividades que fai a Federación, porque é unha actividade competitiva, é un concurso con todas as da lei, onde dividido en seccións, para quen vese os vídeos da nosa canal de YouTube, ata hai uns anos era en sección terceira e segunda primeira, pois que eran divididas por músicos, pero co auxe das bandas infantis e juvenis, dende hai unhas edicións, pois tamén temos categoría infantil e juvenil para que a nivel competitivo participen e teñan pois un xurado profesional que se mete no fregao dicir que a banda tocou mellor nese concerto. É a nosa actividade por excelencia, con todos os problemas que xera que te puntúen, porque claro, todos van con moitísimos meses de traballo a tocar un repertorio, a ninguén lle gusta non gañar. Pero sí que é certo que no mundo da música, sobre todo quen se dedica profesionalmente, sabe que por moi bo que sesas, pode haber outro que o fai, sobre todo cando fan probas de músico que se dedique profesionalmente a isto, e fai unha proba para entrar nunha praza de músico dunha banda ou dunha orquestra profesional, pode facer a mellor proba da súa vida, que por moi ben que faga, pode haber outra que o faga mellor. Non significa que o fagas mal. No mundo das bandas, afortunadamente, ese gañar-perder lévase moito mellor que noutras disciplinas, sobre todo no deporte. Entón, temos esa sorte de que quedas fastidiado, a ninguén lle gusta non gañar, quedas fastidiado, pero, bueno, lévase mellor. E nos este escenario que temos, que é o certame, que, como digo, é a nosa actividade por excelencia, aproveitámolo
para que as obras que gañan, bueno, que son premiadas no concurso de composición, poidan ser, se o comité organizador así o estima, poidan ser obrigadas do concurso do certame. É dicir, ti gañas, ti levas un premio no concurso de composición e a túa obra pode ser a que nunha sección as 3-4 bandas participantes teñan que interpretar para que o xurado as valore. Se é a nosa actividade por excelencia e vai haber polo menos 2 bandas que toquen esa obra, non hai nada mellor que gañar un premio, levar pues, o desembolso económico que ese premio leva asociado e ainda por riba que a túa obra se toque. Porque por moito que poidamos pensar que o que importan son os cartos, moitos compositores tamén o que buscan é que, como buscaríamos todos, se faz algo que se escoite. Non hai maior frustración para alguén que estea facendo música que a súa música pois, non se toque. Pode nos gustar máis, pode non gustar menos, pero claro, pois, o maior orgullo é que fixen esta obra, esta banda está tocando esta obra, está invertindo moitísimas horas de ensayo, moitísimas horas de cabeza para os profesores, os alumnos, bueno, os músicos e os profes, de preparar este repertorio, esta obra, é miña, fixena eu. Entón, tamén un orgullo e nos procuramos, pois, que ese certame, pois, esa o sitio onde estes compositores escoiten a súa obra interpretada mínimo 2 veces, que ás veces, pois, chega ata 5, dependendo da sección. A veces, pois, dis, bueno, igual con escoitala 3 veces xa me chegaba, non tiña que escoitala 5 veces seguida. Pero, bueno, jolín, eu poñome na pel dun compositor e estaría, vamos, extasiado de escoitar a miña obra nun escenario como o certame galego, que ao final eso son bandas moi boas que están competindo. Entón, sabes que mal non o van facer. Van facer o mellor que poden, pero van facer un papelón aí tocando un repertorio moi complicado con un xurado que está atento a todos os detalles. Entón, pola conta que lle trae, van a facer moi ben e van tocar todo o que está escrito nesa partitura. Totalmente, é totalmente así. E ademais todo o que leva consigo, non, a preparación dun certame e a interpretación dese día dende o interior da banda é algo maravilloso. E tamén moi productivo a nivel, se queredes, pois melloría, non, da propia banda. Ese ter que ensaiar como mellor, máis horas e demais sempre produce moi bons efectos. Como estásenos acabando o tempo desta primeira hora e temos aínda moito do que falar, sobre todo en relación a estes piques entre gañar, perder, entre bandas e demais, do que seguro que falaremos na seguinte hora, animareivos a que comentedes polo chat o que irades preguntarlle a Iván, o que irades traer aquí a sesión seguinte, a seguinte hora, vaya. Pola nosa parte, imos beber un pouquiño de auga para seguir contestando as vosas preguntas. Así que agardádenos un minuto que agora volvemos, ¿sí? Ata ahora. Hola, soy Diego, soy de Coruña y vengo retornado de Perú. Pues me marché a finales del 2019, fui con una bolsa del Instituto Gallego de Promoción Exterior, el IGAPE, para realizar allí prácticas de comercio exterior. Revisando las redes sociales encontré por Facebook un anuncio de las becas BEME, entré en la página web y la solicité directamente. La verdad es que parecía que estaba hecha para mí porque no me costó mucho rellenarla y si en el caso de que tuviese alguna duda contactaba con BEME a cualquier hora, ya siendo en horario peruano o en horario de España, ellos me respondían. Entonces volví y la verdad que bastante bien. Pues la verdad es que el regreso bastante mejor de lo que esperaba, porque no es lo mismo regresar sin nada que regresar apoyado por la beca, con un sustento económico, realizando también un máster, ya sea a través de las prácticas que tienes que hacer en el máster o a través de las oficinas de la BEME que hay en todas las provincias de Galicia. Ellos ofrecen asesoramiento, les puedes preguntar o a través de llamada, a través de correo, y ellos te van comentando, te van asesorando para el futuro laboral. Sí, la recomendaría sin ningún tipo de duda. Creo que son accesibles,
Hay una comunicación muy fluida con los organizadores de la beca. Creo que es una oportunidad que no muchas comunidades autónomas dan para retornar a tu tierra. Volvería a tomar la decisión de venirme sin duda alguna. Sí es cierto que yo allí pues, tenía un buen puesto de trabajo, unas buenas condiciones, pero se echaba mucho de menos Galicia, la familia, los amigos. Con esta beca pues me lo pusieron en bandeja. Hola, hola de novo, que tal? Que tal estades? Como foi esta primeira parte? Xa sabedes que hoxe temos aquí a un convidado maravilloso, segue con nós esta seguinte hora e agardo que teñades moitísimas dúbidas e preguntas e calquera outra cuestión para facerlle a Iván que vai estar encantadísimo seguramente de respondelas. Con todo, pola miña parte, lembrarvos que tedes na páxina de Galicia Aberta o material correspondente a esta sesión para que o puidades descargar. Tedes, ademais, na sesión de hoxe, como sempre, como ven sendo habitual nestas sesións, unha parte de vocabulario relacionado precisamente con instrumentos musicais. Así que anímovos a que, se non o fixéstedes, que pasedes pola páxina web para descargar o material. Que tal, Iván? Segues por aquí, non? Ben, sei que temos a Iván por aquí, pero vaya, quería que vos saudara a él antes de darlle entrada ás preguntas que xa vexo que tedes aí no chat. Como vos dicía durante a sesión, máis na sesión pasada, vedes que tivemos estes 15 días así de sesións moi musicais e agardo que tiberades ocasión tamén durante estas 2 semanas, sobre todo, de botarlle unha ollada tanto ás nosas recomendacións musicais como a poñer en práctica toda a información, os enlaces de interese e demais que vos deixamos por aí. Igual que tamén me interesa que me contedes se, por exemplo, xa que falamos desto na primeira parte da sesión, se vistedes algunha vez unha banda de música, se alguén, o mellor, toca ou participa ou colabora con algunha banda de música, agrupación musical, ou se tedes unha analoxía aí nos vosos lugares de residencia. Todo isto interésanos moitísimo para que non o contedes nesta segunda parte. Así que animadevos a escribirnos os vosos comentarios polo chat, porque ademais así aproveitaredes para poñer en práctica os coñecementos de galego, porque ademais, xa vos lo dixen antes, pero estamos xa na sesión 21, é dicir, quédanos nada e menos para chegar ao final deste curso de Lingua e Cultura Galegas, así que agardo que agora xa teñades un nivel avanzadísimo de lingua galega para poder comunicar o que queirades do xeito que queirades. Vemos. Hola. Pois creo que temos algunhas cousiñas no chat para ti, así que podemos, sempre nos las van poñendo en pantalla para que as poidamos ler e así ti podes contestar co tempo que precises. Así que, se vos parece, imos ler o que nos dicides e temos aquí a Iván para que nolo vaya contestando. Isto, a verdade é que é un luxo, ter aquí alguén que coñece tan de primeira man, que ademais participa, é un luxo que poidamos falar contigo toda esta tarde, Iván. Non sei... Bueno, nin tanto, nin tanto. Non, é totalmente así, agora podes ser modesto, pero, vaya, é certo. Xenial, pois temos aquí unha primeira intervención de Osvaldo que nos di: descubrín o folk
Louvre hai moitos anos encantoume. Na súa última visita a Bos Aires fun vela, percorrín 200 km dende Esquel. Pois vaya, non sei se ti, non sei se Iván lle quere dicir algo relacionado con isto, pero eu, Osvaldo, alégrome muitísimo de que coñeceras tamén o folk galego, que foras ver a Luar na Louvre, e fíxate que ao final estas experiencias non compartidas que temos, aínda que esteades tan lonxe, pois que son maravillosas de ler. E que ademais con un grupo como Luar na Louvre, que, jolín, que eu nunca toquei con eles, obviamente, que dera ter un nivel para tocar con eles, pero escoiteinos moitas veces e son un luxo. Aparte foron cambiando a formación, distintos cantantes, pero non sei con que nos escoitou Osvaldo, claro, depende en que non fose, pero claro, é que é un luxo escoitar este tipo de música en directo. Eu tiven a sorte, xa te digo, tanto os discos como os directos, escoiteinos, non sei se foron 4 ou 5 veces en directo, e son un luxo. Eu tamén animo tanto a Osvaldo como a todos a que todas estas oportunidades que haxa ou que teñan de ver música en directo, sempre aproveitales. Sobre todo, se é música en directo con músicos en directo, que tamén é un plus. Todos estaban falando na galega deste tema, da música en directo, facendo mención a concertos nos que só vai un cantante e coros e non levan ningún músico en vivo na propia actuación. Entón, pois, grupos como que veu Osvaldo, como Luar na Louvre, pois son justamente o contrario, todo música en directo e todos os músicos no escenario lucíndose. Nos que somos de banda de música, pues tamén sabemos o que é iso, a diferencia entre un disco, que nós tamén facemos discos para que negalo, pero sí que a música en directo é outra experiencia. Os nervios non te os quita ninguén, eso seguro. Sí, ademais esa cousa de que ten o directo sempre, non? De que nunca sai igual. Hai veces que sae increíble, outras non tan ben, pero ao final sempre ten como un regusto moi agradable, non? Que sexa en directo. Non imos dicir que ás veces sae mal, pero, bueno, hai veces que non sae tan ben como nos gustaría, ou esa nota que tes que dar. Ti que eres trompetista, sábelo igual que a min, ese sol agudo que non é tan difícil, pero resulta que un día chega e ese sol agudo convértese nun mi e vaise todo a garete. E miran para ti en plan, que fixeches? E ti, pois... É totalmente así. Cousas do directo. Como nos pasa aquí ás veces, as cousas do directo son así. Vaya, creo que temos máis comentarios, digo, para non seguir enredándonos coas nosas cousas. Eu son moi dada a iso. Pero sí, eu suscribo as palabras de Iván, animademos a ver sempre actuacións en directo, porque difiren moitísimo do que pode ser pois algo que estea grabado, que non quere dicir que non sexa bo, vaya. Vaya, temos aquí outro comentario. Blanca Dieguez, gústame a Real Banda de Gaitas de Ourense. Teño un concerto de Nadal deles na Catedral de Ourense. Tamén me gusta moito Son de Seu, a Orquestra da Escola de Música de Vigo, que polo que eu vin é unha escola de excelencia. Teño que dicir, antes de que Iván tome a palabra, que Son de Seu, se te refires a Son de Seu como Orquestra da Escola de Música de Vigo, non é correcto, senón que Son de Seu é un proxecto orquestal, digamos, como se di, tradicional, da escola tradicional de Vigo, da Escola de Artes e Oficios, se queredes, da cidade de Vigo. Non é unha orquestra da Escola de Música de Vigo como tal. Iso sería outro proxecto. Nada, só puntualizar isto. Como se nota que eres de Vigo, Total. Sí, vai ser iso. Non, era por ser, como claro, en Vigo tamén hai, ademais, que non son de Vigo, como en Vigo hai escola de música aparte, pois, para que non se confundira. Con todo, a Escola de Música de Vigo, igual que antes falamos das escolas de música así, das bandas en xeral e demais, a Escola de Música de Vigo non ten orquestra como tal. Sí que hai, non sei, temos orquestras en Galicia, clásicas, das outras creo que xa nos dixo algo tamén Iván na outra parte, pero neste caso non sería da Escola de Música de Vigo, simplemente para que vos sexa tamén máis fácil localizala.
E sobre a Real Banda de Gaitas de Ourense, non sei, Iván, non sei se ti tes algo que dicir, eu deste mundo non controlo moita Eu non cousa. podo, é que a Real é a Real, musicalmente son impresionantes, non, é que non se lles pode dicir nada. Teño a sorte de que onde vivo, eu non son de Ourense, son de Ribadavia, pero onde vivo aquí en Ourense, ensayan, eu vivo ao lado do campus, eles ensayan aquí no campus, entón, cando ensayan no exterior, escoitase, se non hai moito tráfico ou tal, escoitase de lonxe, nada, son 4 minutos camiñando e podo velos ensaiando no exterior. Entón, que dicir, é que non hai nada que criticarlles, porque é que son a excelencia, teño demostrado moitísimas veces, aínda que hai uns días fixeron un concerto en Madrid, chamaronlle banda de gatos municipal de Ourense, aparte co nome deturpado e todo, é como un nome, o sea, unha agrupación senlleira que despois ten as súas pros e contras a nivel musical polo tipo de instrumentos que usan. Non me vou meter aí porque sí que hai esa polémica de que non usan todo o instrumental tradicional que gustaría a certa parte da poboación, entre a que me incluo. Esa percusión de alta tensión ou as gaitas estilo escocés. Non é a gaita tradicional galega, pero unha cousa non quita a outra, musicalmente non hai nada que botalles en cara. Entón, claro, escoitar isto e ter o disco e poder escoitalo unha e outra vez ainda é unha experiencia todavía mellor. Eu que escoito en directo e gratis, entón, pois, tamén cando ensayan, que aí non sona tan ben como no directo. Os ensaios, pois, ás veces son fastidiados, para eso son ensaios. Pero está... Fíxate que eu ia pedirche que te mollaras, non? Porque, claro, é o típico que lle facemos ás persoas invitadas que veñen aquí, poñelas así en apuros para que se mollen, pero xa me mollo eu solo. Fíxate que ese tema sobre a utilización de determinados instrumentos, neste caso ti falabas das caixas de alta tensión e do tipo de gaitas e demais, creo que en algún momento deste curso saiu algún tema relacionado coas gaitas, exactamente, con estes, cos tres roncos ou coas gaitas tradicionais ou non, e demais, pois para que saibades que, como dicía Iván, estou un pouco espesa agora, como dicía Iván, a Real Banda de Gaitas de Ourense non utiliza, digamos, a gaita tradicional galega, vaya, que hai diferenzas entre unha e a outra, igual que os instrumentos de percusión, tal e como nos dicía el tamén. E claro, tamén iso influe moitísimo na sonoridade, non? É dicir, non sei como se escoitará a Real Banda, eu nunca escoitei, a verdade, en directo, pero ten que diferir moitísimo do que sería unha banda de gaitas, non o uso. Claro, unha tradicional, o que ten é que a nivel volume é moitísimo máis baixiño porque é unha percusión, un tamboril, nunca vai poder chegar a ese volume que ten un tambor de alta tensión. Eu toquei os dous, eu toquei de feito tres, un intermedio que era un osandante daquelas, que era un camiño intermedio, non era tamboril, pero tampouco era alta tensión de poder. A alta tensión é que podemos ver moitas veces, sobre todo os que están máis en Norteamérica, nas marching bands, que permiten facer incluso figuras e coas baquetas facer xogos coas mans e rebotar e similares. Ese tipo, posiblemente, esa percusión moi tradicional, xa se ve que non é. Nos países do norte sí que se evolucionou cara aí. En Norteamérica, sobre todo, hai esa afición polas marching bands, ese tipo de agrupacións nos que a percusión ten un papel moi central. Ese volume, obviamente, pois un tamboril, unha pandereta, non o pode tapar. Entón, claro, tamén obriga a ter moitas máis gaitas. Un grupo tradicional, normalmente, 2, 3 gaitas, bombo ou tamboril, esa, por así decirlo, se apañaba, se sonaba. Claro, para tapar un tambor de alta tensión necesitas moitas máis gaitas para poder equilibrar. Entón, eso sí que fixo no seu momento que os grupos de gaitas, bandas de gaita, medrasen en tamaño en todos os sentidos, tanto na percusión como, sobre todo, na gaita, no vento en sí. Pois fixadevos, aparte de bandas de música populares, tamén temos un experto
en bandas de gaitas por aquí. Isto é unha maravilla, un 2 por 1. Experto non, pasa que cadroume que empecé no mundo da música nun grupo de gaitas, entón, pois, un poquinho, había unha rapaza justamente que tocaba na Real Banda de Gaitas de Ourense, cando estaba eu no meu grupo de gaitas, entón, pues, nada, son pinceladas, e despois a polémica do tipo de gaita, hai un grupo en Facebook, no Musicoloxía Ourensa, que justamente falan disto, de por que non potenciar dentro das institucións a nosa propia instrumentación. Xa te digo, a mí as piscinas gustanme e xa me meto nelas sen que me tires. Non, pero iso precisamente é un dos temas que temos tratado nestas sesións algunha vez, non? Que, pois claro, hai non sei, hai cuestións, hai lugares comuns que deben ser potenciados, senón pois non tería moito sentido, non? Só conservar pezas de museo e non dar pulo a determinadas tradicións, se queres. Vaya, seguro que temos moitas máis preguntas, estou parando aquí o tema. A ver que máis nos din, que máis che din por aquí. A ver que máis nos din, que estamos os dous aquí de cháchara. Sí, vaya, pero normalmente, fíxate, normalmente as preguntas son para o invitado, así que estío protagonista hoxe. Lucinda diche, teño primos na banda de Celanova. Que non ves, estamos é que todo o mundo ten primos na banda de Celanova, todo o mundo ten familiares na banda de Celanova. Sí que é certo que na federación hai un rapaz, Jorge, que é da directiva da banda de Celanova. El coméntanos que, como todas as bandas, teñen que buscar financiamento. O que fai casi todas as bandas é no Nadal, pois a lotaría. Celanova o que fai é enviar lotaría aos Estados Unidos. A parte de Sudamérica e Centroamérica, hai moitísimo, teñen, pois, a mellor Lucinda Cadra que está en Nova York. E ten lotaría. E ten lotaría da banda de Celanova, se non a ten, xa está tardando en tela. Bueno, Celanova de todas, pero sei que eles envían a Estados Unidos porque teñen ali familiares de músicos, envían a para ali xente que, obviamente, pues, quere xogar por esa tradición de España de xogar a lotaría, eles envían bastante a Estados Unidos, tamén a eso, a Miami, Florida, pero tamén sorprendeume eso, Nova York, cando me contou, dixen, jolín, que estades un paso máis, o sea, a expansión de Celanova. Celanova, ao final é unha das bandas tamén máis antigas de Galicia, non vamos entrar tamén na polémica de cando empezamos a charla, pero tamén ten moitísimos anos, entón, pois claro, permite que calquera persoa de Ourense, co tema de migración, pois claro, ser de Ourense, da zona de Celanova, Ribeiro, Avión incluso, claro, ter algún coñecido ou familiar de terceiro ou incluso cuarto grau que fose integrante na banda de música non é nada descabellado. Entón, pois claro, Celanova, pois son moitos anos de música, son moitos anos de xente que pasou por aí, aparte agora son unha banda tremenda a nivel. Claro, que pasamos con todas as bandas de ser eso, 20, 30, 40 con sorte, a estar nos 40 estables e de aí para arriba, 40 con 50, 55. Entón, claro, se os ten agora é moito máis fácil que se os tiña hai 50 anos. Eso está. Claro. E fixademos todo o que implica o que nos está a dicir Iván, non? Que unha agrupación musical pois teña iso, 40, falando polo baixo ás veces, 40 músicos de fixo, non? Que moitas veces estas agrupacións saen de povos, de vilas pequenas, nas que eses 40 músicos pois son, ás veces, pois 3 dunha casa, ou, non sei, que hai casas completas nas que toca toda a familia, non? E isto tamén é, pois, non sei, a propia xenealoxía das bandas de música populares en Galicia. Creo que temos máis preguntas, digo, para que vayan entrando. Como vos atopamos no YouTube? Entendo que dis a Federación Galega de Bandas de Música Populares, así que, Iván, toda túa esta pregunta. Esta é tal cual. Buscando en Google ou no buscador que prefirades, non vou facer publicidade aquí de Google, que xa teñen eles cartos de sobra, Federación Galega de Bandas de Música Populares, ou directamente youtube.com/bandas. Se buscades @bandas en YouTube, xa somos nós. Collemos o nome de usuario máis
fácil de recordar, máis ben posible, @bandas. Pero se non eso, co nome completo, aí saímos nós. Fixadevos que no material descargable desta semana tedes na parte de enlaces de interese tedes a páxina web da Federación Galega de Bandas de Música Populares onde tamén podedes acceder aos seus contidos na rede. Se non me equivoco, hai información abondo sobre todas as iniciativas que levan a cabo e tamén hai enlaces a vídeos e demais recursos, así que podedes botarlle unha ollada por aí. Lembradevos que sempre vos deixamos nos enlaces descargables e información relacionada coa sesión de hoxe, así que aí podedes atopar cousas das que estamos a falar con Iván. E ademais, tamén vos recordo, como vos digo, tamén vos recomendo, como vos digo moitas veces, que podedes meter a páxina da Federación en favoritos e así non vos ides perder ningunha cousa relevante que vaya saindo por aí. Vale, máis preguntas? Francisco, dinos, hai bandas de nova creación? Como se forma unha banda de música hoxe en día? Vale, pregunta moi interesante, toda para ti, Iván. Hai bandas de nova creación, a última que eu coñezo, por menos que está federada, é a banda de Lourenza, que se formou na pandemia. Entón, a segunda parte da pregunta, como se forma unha banda de música hoxe en día? Normalmente o que acontecería que se xuntan uns, como aconteceu sobre todo na provincia de Pontevedra nos anos 80-90, xuntanse as familias, queren que os rapaces teñan unha actividade e din unha banda de música. Entón empezan coas clases, un grupiño de 20-30 rapaces e fan unha banda. Se, por exemplo, empezou o Rosal e agora son 100 e pico. Entón, esta técnica funciona. En Lourenza optaron por unha técnica un pouco máis difícil dende o exterior, que é, en medio dunha pandemia, dicir, oi, e se facemos unha banda de música? Entón, isto que soa, en plan, a ver, é de broma, é completamente en serio. Eles, cando a pandemia empezou a baixar un pouquiño, durante a pandemia empezaron a falar e facer ese recuperamos, porque había músicos e tal, ese recuperamos esta tradición musical e facemos unha banda de música. E pouquiño a pouco foron a facendo, levan participados nos últimos 2 certames galegos. Claro, é que dende exterior, claro, que son na Federación, coñecía o caso, pero sí que no primeiro certame no que participaron, que foi en Celanova, cando fun ata, estábamos pasando o control de firmas, que para pasar o censo, que todos os músicos fosen federados e quen estaba, pasar a lista, por así decirlo, como se en plan, quen faltou e quen non. Entón, sí que me dixeron, fala con eles, entón, dalles a un dos directivos, que sempre me lía, dilles, fala con eles, dalles as grazas por participar no certame. Era un ano complicado, porque era o primeiro despois da COVID. Entón, normalmente non falo coas bandas nese sentido, porque non me gusta tampouco moito falar en público, dáseme tirando a mal. Pero claro, como me picou, pois lanceime, emocionéme moito falando con eles, porque sí que era esa sensación de que os vías eran moitos rapaces novos, notábase, claro, era unha banda que tiña, menos de 3 anos. Entón notabas esas caras de felicidade, presentábamos un certame coa incertidume de que facemos aquí. Hai uns anos non existía esta banda e agora estamos nun certame competitivo. Entón, claro, sí que te inspira un pouco e dicir, jolín, se quere, claramente pódese. Despois está, obviamente, o apoio institucional, que o Concello e as demais institucións te axuden, xa non te poñan trabas, que tamén en algúns concellos tamén é importante, tanto os veciños como as administracións teñen que potenciar e axudar, pero esa propia vontade colectiva de facer esa actividade. Entón, respondendo á pregunta, formanse por desexo común e, no caso de Lourenza, desexo común e moitas ganas de facer música, claramente, ainda que as circunstancias non a permitisen. Non lles vai mal que este ano volven participar no certame galego na sección, ademais, juvenil, é dicir, van coa banda dos novos. Fixadevos que xusto na hora anterior rematamos falando do certame galego, que ao final, como nos dicía Iván, é a iniciativa, nos dice, máis ambiciosa, pero das máis importantes, non? Polo menos visto
dende o mundo bandístico, das máis importantes que tedes dende a Federación de Bandas, é algo tan importante como que, como precisamente polo que está a dicir Iván, non? Que dá cabida para que as bandas, sexa cal sexa a súa tipoloxía, pois bandas de nova creación, máis pequenas, máis grandes, non sei, iso, con máis músicos, con menos, o que queirades, con máis anos de experiencia ou con menos, pois poidan presentarse a un certame competitivo, como ti dicías, poder experimentar a tocar obras de nova creación, que precisamente moitas veces o certame nútrese dese concurso de composición que tamén organizades, e vaya, ao final é ter unha excusa tamén, unha excusa, pois, unha moi boa excusa para organizar uns meses de traballo e tocar en grandes auditorios ao final do panorama galego. Así que o certame galego, por algo dicía Iván que era unha iniciativa tan importante, un proxecto tan importante, porque precisamente pon en riba da mesa todas estas oportunidades ao final que son importantísimas para calquera agrupación musical, non? Dende aquí que nos pos este exemplo, pois a min pareceme un exemplo maravilloso tamén para a xente que nos está a escoitar, que ao mellor non coñecían estes pormenores, se queres. Sí, o tema do certame galego, ademais, ten o que dis ti. Ten unha parte boa e unha parte mala. A parte mala é que son moitos meses de traballo, moitos ensaios, moitas semanas traballando moi duro, todos os músicos, os profesores, os directores, pero ten unha parte moi boa, que todos eses ensaios, é dicir, unha banda normalmente ensaya, pero claro, cando tes un certame competitivo a 3, 4 ou 5 meses vista, o tipo de ensaio que faz é moito máis certero, vas afinación, balances, entón, claro, o que faz é que sí que é certo que hai xente que lle supón unha carga de estrés ou de traballo moito máis elevada, porque, claro, é unha tensión, estás preparando durante 4 meses 3 obras constantemente, unha e outra vez. Eso cansa e xente que iso, pois, ao final baixase un pouco do barco, despois do certame desconectan uns meses para recargar pilas, pero que fai? Que o nivel da banda, sí ou sí, suba. Normalmente sube dunha forma bastante elevada. Eu vivi en Ribadavia durante varios anos, que participar no certame queimaba moito, falando entre así, entre ti e eu, ti que sabes que estarás en proceso desto, queima moito preparar un certame, pero musicalmente notas que cando remata o certame, máis alá do premio que leves, a banda sona completamente distinto. É unha experiencia moi boa, sobre todo para os máis cativos, que é esa presión. Para os non tan cativos tamén o pasamos mal, os que nos poñemos nerviosos dando, ainda que se nota de afinar, pero, claro, para os máis cativos esa presión, ese incremento de nivel, a verdade é que é un gusto, sobre todo para o director, que despois fai así, esa son a banda. Non se queixa. Totalmente. Moito traballo, pero ben recompensado. Sí, totalmente, totalmente o que dis, e ademais creo que tamén como grupo, non? Non só como o que se escoita musicalmente, senón tamén que o propio grupo se nutre deses pois encontros ou dese traballo máis en equipo aínda, máis alá do premio que se acade ou non, sempre moi productivo, polo tanto é unha iniciativa maravillosa. O certame galego. E ademais tamén o que cando falabas dos cativos, non? De poder que os nenos e as nenas de ás veces idades moi curtas poidan subirse a un escenario a competir de algún xeito, tamén ao final é unha experiencia, unhas tablas, se queres falando de forma coloquial, que non todos os cativos poden adquirir, non? Entón, ao final tamén unha experiencia de vida maravillosa. Que imos dicirnos? En realidade, isto está un pouco sesgado pola nosa propia experiencia, pero vaya. Aquí, por exemplo, un exemplo, como se pedía a canal de YouTube, se buscades Libertadores, banda de Teo, a interpretación que fixeron, pois hai bastantes anos esa banda, hai un momento no que saen os percusionistas diante da banda. Alta tensión, efectivamente. Un dos rapaces non levanta medio palmo, é case máis grande o tambor que el. Este rapaz chamase Matías,
e sigue estudando percusión. Agora, se non recordo mal, está na Haya estudiando percusión. A mellor acabo de completamente fallar a cidade moitísimo. Sei que está nun país onde se fala outro idioma que non é español, está para o norte. Sí, Eso, é certo, non che podo axudar, pero sei que está lonxe, sí. Aposto pola Haya e se fallei, pois fallei. Que Da lle igual. facer? Pero Holanda, Londres, Dinamarca, así que falan distinto. El está ali, claro, ves a evolución e que, claro, agora ten 18, 19, 20 anos. Tantos anos tiña. E que era non vou dicir un bebé, pero era supernovo. E tocoume que cando fomos hai uns anos coa banda da Federación, coa banda sinfónica galega Kerkrade, eu vi ese vídeo no plantel da banda que fomos a Kerkrade, bueno, que foro que eu como presidente, había un rapaz que tocaba percusión que se chamaba Matías, da banda de Teo. E no momento no que a miña mente conectou este rapaz Matías e ese rapaz Matías, foi como, tía, pero eu a ti vinte en YouTube tocando, jolín, a verdade é que é un orgullo ese rapaz, esa banda, aparte eran super nenos daquela banda de Teo, eran moi cativos todos, entón que teña oportunidades, nada, son penso que 12 minutos de obra, unha obra moi bonita, aparte está bastante ben, ten coreografía e todo, é unha obra moi bonita, moi complicada. Libertadores, banda de Teo, certame galego. Esa é a consulta. O sea, escoitadea porque non, a verdade é que lles deches penso que unha recomendación boísima, Iván? Aí, ademais, esa mistura de ritmos, melodías e demais vailles molar seguro. Creo que temos comentarios, así que imos ir pasando os seguintes. Vale, temos a Blanca por aquí, que di en Santa Fe, Argentina, temos dúas bandas, a Municipal e a da Policía. Eles fan música clásica e latinoamericana, son as dúas de moi boa calidade. Vaya, non sei se nos queres dicir algo, Iván, en relación con esta distinción entre bandas municipais, en este caso a da Policía, pero aquí queda isto tamén. Da Policía, pois, imagino que será algo como ocurre aquí coa da Garda Civil ou as distintas seccións das Forzas Armadas, que tamén existe. A Municipal sí que non sei como en Argentina, se é como aquí. Claro, aquí unha banda pode levar o nome de Municipal sen que os propios músicos sexan traballadores de concello, é dicir, a banda municipal de Padrón, que son 60, 70, 80, non son 80 funcionarios de Padrón. Entendo que en Argentina, claro, en Santa Fe, solamente a Municipal sí que sexa banda municipal de verdade, como son Santiago ou Coruña, que son 30, 40 músicos que son funcionarios do concello, son traballadores. Claro, estas bandas son de boa calidade. Claro, eso. Mais les vale que a eles justamente valles no soldo. Cando tocamos nós, que somos bandas populares, facemos o mellor posible. O nivel, non vou dicir o contrario, é moi alto, pero claro, obviamente, ao lado da banda municipal, hai bandas sí que é certo que non teñen nada que envesarlle a unha banda municipal, tanto en instrumentación como en calidade. Pero claro, a este tipo de agrupacións presupónselles unha calidade, obviamente, claro, de ser traballadores, de ser xente que se dedica profesionalmente a isto. Isto é como calquer outro traballo, pode haber un pintor que se sabe mellor ou peor, pero sabe pintar mellor que se me posa a mí con unha brocha aquí nesta parede. Entón, claro, aparte, o bo que fan clásica é latinoamericana. Isto é o que nos pasa un pouco a todas as agrupacións, que non podemos centrarnos só no pasado, temos que, posiblemente, facer este remix de estilos, ir cara ao tradicional de banda, pero sí que evolucionar, e seguro que tocan a adaptación do danzón, número 2, de Márquez, pois claro, ese é o tipo de música que tocamos todas as bandas antes ou despois, e que os que en algún momento tocan a trompa tamén queren sempre tocalo. Eu que a trompa non a toquei, pero desfíxeno uns anos, pois o danzón está moi ben. Está moi ben. Aquí facendo publicidade de repertorio, o que me gusta. Outra recomendación, danzón número 2 de Arturo Márquez, tamén para escoitar por aí. Bueno, seguro que ao mellor a teñen escoitadísima, porque claro, non sei, non coñezo a vosa cultura musical, é dicir, os vosos coñecementos de cultura musical, pero seguro que alguén tamén o escoitou
por algún lugar. Temos máis cousas para Iván? Sí, Francisco di, hai composicións propias de música para bandas de música? Se é así, hai grandes autores galegos? Gran pregunta tamén. Gran pregunta. Hai composicións propias de música, un pouco que falábamos hai unha hora máis ou menos. Claro, os compositores antes dedicábanse a orquesta, despois foronse adaptando a banda. Hai composicións propias de banda de música, sobre todo de autores estranxeiros. En galegos, no pasado, si que hai. Pasa que, claro, aquí o problema é dicir un nome e non dicir outro. Porque, claro, temos moitas obras claro, que dicir, por exemplo, se imos a cousas modernas, temos un referente que é Antón Alcalde. Temos, despois, grandes transcriptores, que, claro, estou pensando, Xosé Luis Represas, que non é novo, leva, non sei, 30 anos facendo distinto tipo de composicións, por tampouco facer publicidade, Caballeros de Santiago, Xosé Luis Represas Carrera, tocado pola de Rivadavia no certame galego, onde gañamos o primeiro premio no seu ano. Eu facendo aquí un tirando. No, sí que hai grandes compositores, tanto antigos como actuais. No certame, porque eu sempre fago publicidade da Federación, no certame, sí que, por exemplo, o que facemos é que unha das obras que se interpreten sexa galega. Normalmente, pois, a obra de presentación, as bandas adoitan coller un paso dobre en galego. E aí podense escoitar, justamente, son composicións para a banda de música, sí ou sí, aí non queda outra, porque antes eran pasodobles, este ano hai unha innovación que poden tocar calquera tipo de peza, se son non pasodobre, pero ata agora eran sempre pasodobres, entón aí podense escoitar todo tipo de pezas exclusivas para a banda de música de compositores que non só teñen que compor para a banda de música, pero sí que todo o seu repertorio céntrase maioritariamente en banda. Por menos, esas obras sí que están pensadas para eles. Sí, exacto, eu pouco teño que engadir precisamente o que ti dicías aquí. Ademais, deixaslles concretamente dúas recomendacións de compositores galegos, como era o caso de Represas e o caso de Antón Alcalde. Seguro que, ademais, se buscades aí na página da Federación, hai moitas obras tamén de autores... Andrés Álvarez, que non se me enfade, claro, hai que dicir, e despois, claro, teño tantos nomes que non quero que Santi Barreira, claro, por exemplo... Santi Barreira, como te vexan, claro, que... vas a cabrear. Claro. No, pasa que, xusto, dicía, Represas, porque ten ese renome, leva moita trayectoria, Antón Alcalde tamén porque foi, no seu momento, foi moi innovador no repertorio que el compuso para o certame, para o concurso de composición nas primeiras edicións, e despois marchou ao estranxeiro para incrementar, o sea, pois para ampliar miras e facer música moito máis experimental e similares. Entón son os dous nomes así por mezclar un pouco de, sendo modernos, estando vivos, esas dúas vertentes, pero claro, se entrades na página da Federación, no certame, podedes ver, no concurso de composición, podedes ver o histórico de gañadores, e aí hai moitos nomes que non son galegos, porque hai xente de fora que compón con motivos galegos ou versionando pezas tradicionais galegas, pero aí ides ver moitos nomes e apelidos galegos que obviamente pois se gañan un concurso por que será, porque estamos últimamente nos 50 inscritos en cada concurso, máis ou menos, 50-60. Entón, claro, o nivel está altísimo. Entón, pois digo que non se me enfade ningún compositor, pois en esos dos de exemplo, pero bueno, hai moitos máis. Nada, dende aquí pedimoslle desculpas aos que non nomeaches, aos que non nomeamos, en realidade, e non pasa absolutamente nada. Pero vaya, precisamente tamén relacionado coa pregunta que che facían, estes exemplos que deches de compositores fan música para banda, é dicir, como nos dicías ao comezo, tamén especificamente música pensada para banda, non adaptacións necesariamente ou non outro tipo de composicións.
E vexo que temos máis cousas. Eran eses exemplos para non poñer os clásicos de Enrique García Reis ou Montes e similares, porque claro, son xa, por así decirlo, se buscas compositor galego, banda música, son os que sí ou sí se van a aparecer, entón pues tamén para penso que Santi, Sergio, Andrés, similares, que non se enfaden que teñen un oco, é que casi toquei de todos, menos de Sergio, toquei de todos, de Sergio non, porque xa el é moi novo para min. Xa. Sí, non me deu tempo de tocar nada del. Entendo. É que o bo do concurso é que hai xente moi noviña, entón, claro, ainda non lle escollín o pulso de poder tocar as súas obras, si escoitalas, ou si. Claro. Para que vexades que tamén hai unha canteira importante no que há compositores galegos de bandas, bueno, de repertorio para bandas de música populares se refire. Claro, non podía ser de outro xeito, non tampouco, Iván, con tanta tradición bandística, se queres, pois, a final, unha nutrese da outra, de algún xeito. Entón, pois, igual unha cousa levou a outra, de alguna forma. Sí, sobre todo, incluso despois hai sagas familiares, por exemplo, Juan Durán, que agora o seu fillo León gañou o concurso de composición justamente o ano pasado. Entón, claro, pues tamén ves que isto é unha tradición tamén de pais a fillos, facendo música para a banda de música. Aparte, León, se non estou trabucado, compón para máis estilos, pero claro, non se pecha, pero sí que fixo esta obra de estilo galego. De feito, estrenou unha categoría que fixemos, que era de unha obra de música tradicional galega, que non existe esa categoría no pasado, estrenou na el co primeiro premio. Entón, pois tamén esa para León tamén. Que interesante tamén, non? Así que non perdades de vista o de botarlle un ollo a todas estas iniciativas da Federación Galega de Bandas das que nos está a falar Iván. Temos máis preguntas para ti, Iván, un éxito hoxe. No meu grupo de gaitas, dignos Lucinda, Leira do Son, temos como referencia a Treixadura, pero copiamos música e cancións de moitos outros. Bueno, pois non sei se nos vas dicir o mesmo das bandas de música, Iván. A ver, todos nos inspiramos en todos. Claro, Treixadura tamén nos escoitei en directo, porque o bo de Ribadavia é que hai moita música, hai moita tradición musical, entón antes ou despois acaban vindo case todos os grupos que te poidas imaginar, acaban pasándose, non son as festas patronais, son na Feira do Viño ou na Festa de Historia na prehistoria. Entón, pois, ao final temos esta sorte de poder escoitar estes grupos en directo. E claro, se vas copiar, se vas inspirarte a alguén, se vas querer, se queres, como dicilo, tes un objetivo de mellorar, o que tens que facer é inspirarte nos mellores, de copiar a lo grande. Copiar ben, a lo grande, claro, é dicir, isto como cando copiabas no instituto e decías, se me collen, que me collan, pero vou copiar ben copiado. No mundo da música, ao final, as bandas o que facemos é copiar estrategias, é dicir, se ves que esta banda de música facendo esa estrategia na escola de música ou nas actuacións ou tal, lles vai ben, te dis, jolín, vou facer algo semellante, sen renunciar ao propio, pero pues, foi un pouco cando nas bandas de música se incorporou de novo a gaita. Empezaron certas bandas e outras foron detrás dicindo, se lles funciona, o resto imos detrás. Por qué? Porque dis, bueno, vou probar, se che funciona perfecto, se non, pois nada, botas atrás a idea, co repertorio un poquinho, se ves que esta obra lles funciona, tamén o adaptas. A diferencia dos grupos de tradi, as bandas sí que copiar música non é tan doado, é dicir, non copias nada da outra banda, sí que en tradi innovase moito máis, invéntase moito máis repertorio constantemente. Nunha banda de música, porque claro, como son, o mellor, 30 voces distintas ou non tan iguais, cada unha indo ao seu ritmo, innovar non podes innovar como no tradicional. Copias, pero claro, son os compositores os que se inspiran ou fan, bueno, aí xa é o traballo deles cando acaba a homenaxe ou a copia e cando empeza a creación propia. Obviamente todos os compositores teñen copia de todos. Tanto os máis famosos,
Star Wars, sempre hai vídeos de música na que se inspirou a Star Wars. Escoitanse temas de 2 séculos atrás que casualmente sonaban moito, pero claro, chega un momento que todas as acordes, todas as progresións melódicas xa ocorreron. Que esa obra tivese máis ou menos fama, pero xa pasou, iso seguro. Entón, na banda inventar así repertorio máis complicado, pero os compositores obviamente pois acaban escoitas algo moitas veces, estás escribindo sen darte conta de que estás facendo iso, despois escoitalo e dis, jolín, isto como se parece a isto outro, sen buscalo, pero claro, é como cando tarareas algo e non sabes que estás tarareando, pero... Totalmente, sí, é que é totalmente así. Que tamén hai, ás veces, no mundo musical, hai moita polémica moitas veces precisamente por estes plaxios ou pseudoplaxios. De a obra de tal persona parecese moitísimo a esta outra obra. É como, a ver, se non se parecera a nada sería rarísimo, non? Ao final, non sei, non temos os oídos tapados cara ao que nos rodea. Ao final é o que dis ti, estás como alimentándote de melodías, de cadencias, de moitas cousas, polo que eses parecidos moitas veces teñen razón máis que no plaxio no propio estar no mundo, non? De algún xeito. E que aparte, ás veces non é nin sequera necesario unha progresión de acordes ou unha melodía en concreto. Cando foi, que non mo quero inventar, pero nunha das pelis de Batman de Nolan, a música, os famosos wah, todos os trailers dende esa banda sonora, todas levaban as bocinas ou esa metalada super potente de ese sonido de repente, pois iso, que sona a sirena 2 ou 3 veces, e claro, que viron aquí os compositores? A el funcionoulle e dixeron os demais, eu vou detrás. Entón, chegou un momento no que todas as bandas sonoras, por lo menos os trailers, levaban eses efectos que ainda hoxe en día, en maior ou menor medida, siguen estando. Porque ao final inspiraste e queras que non, o público tamén espera certo tipo de melodía, certo tipo de efecto musical. Nas bandas ocorre o mesmo, ti vas a unha festa e non tocas nada bailable no sentido de un paso dobre, unha xota, unha muiñeira, e o público nota eso en falta. Se só tocas zarzuela, di moi ben, pero falta algo. Se só tocas muñeiras, di, jolín, moi ben, pero bailar durante unha hora igual cansa. Se só tocas música holandesa, por exemplo, tamén dirán, jolín, que ben sona esta banda, pero non toca nada distinto. Entón, ao final, tes o bo e o malo dunha banda, que durante a hora de concerto acabas pasando por case todos os tipos de música posibles. Eso, claro, para o público fantástico, para os músicos, pois claro, tes que dominar, se o queres facer ben, tes que dominar moitos estilos distintos. Sobre todo cando te vas a música, por exemplo, latinoamericana, que as medidas non son exactas. Non é como a música holandesa, que é moito máis exacta no que está escrito. Na latinoamericana está escrito unha cousa e tes que tocar co espírito, pero non leva esa medida exacta. Senón, o danzón é unha prova desto, o mambo. Total, menuda masterclass, non só de cultura bandística, senón de música en xeral. Unha maravilla terte aquí, Iván. Mais preguntas antes de que se nos vaya. Lucinda, a Real Banda de Ourense din que non é tradicional. Como ti dis, tamén é o comentario que coitamos en Argentina. Claro, para a sorpresa de ninguén, ao final, non? Claro, é que non é tradicional porque, claro, os instrumentos que usa non son tradicionais. As melodías que usa sí que son. De feito, ten gaita... Claro, aquí, claro, a parte que ti me dicías que experto non son, porque usan gaita, en lugar de ser con fol, usan gaitas nas que as intérpretes están sentadas, é como con fol, pero como se fose para dar lume. É que non sei como, seguro que ten un nome ese seguro que ten un nome, eu tamén o descoñezo. Entón, ou cando usan zanfona, obviamente son tradicionais, pero claro, o que é o conxunto sí que ten esa polémica de usar eso, gaita con estilo escocés, cos tres, bueno, cos adornos incluso, coas ronquetas, e que sei que non se chaman así, o sea, non sei moi ben os nomes,
Ronqueta sempre dubido, penso que a Ronqueta que se apoia no brazo contrario que está tocando. Isto, claro, eu aquí a parte de experto non a teño eu, entón estou inventando cousas. Sei que teñen a polémica que aquí hai un na tradicional e neles son 3. Chámese como se chame, os números sí que son 1 e 3. Entón aí sí que non fallo. Eso é completamente así. Despois, vaya, non podemos entrar en especificidades, creo que ningún dos dous, porque non é o tamén noso. metería o zoca, pero vaya. Na trompeta, estes son os pistóns, estas son as válvulas e a bomba. Por bandas, sí, polo tema banda, instrumento de banda de música popular, aí zafamos ben, non? Aínda que se xan de vento madeira, pero... Claro. No que, o saxofón ten chaves, esa está, pero claro. Pero do resto... Se me metes nun arpa xa empezo a dicir... Bueno, eu aí tería moitos problemas, pero vaya, que tamén podedes buscar un vídeo de YouTube, por aí, que vos resuelva o que a onde nos non chegamos. Bromas aparte, creo que hai máis cousas por aquí. Estou en Rosario, dinos Lucinda, pero vou bastante estou ben enterada. Sí, efectivamente, continuación da pregunta anterior, non? Estás enteradísima, Lucinda, eu creo, estás na pomada, que se diría da tradición, en realidade, da gaita galega. Claro, Celanova de novo, fíxate, Iván, unha vez máis volves a ir. É que, obviamente, que son, xa te digo, xa Celanova ou para ben ou para mal, Ourense tivo moitísima emigración, todas as zonas de Ourense tiveron moitísima emigración, entón ao final acabas levando esta tradición ao exterior, sobre todo, claro, Sudamérica que foi o máis importante, pero, por exemplo, penso que foi o ano pasado en Got Talent actuou un conxunto de grupos de música tradicional galega das casas galegas de Barcelona. Entón, claro, tamén, o sea, xa aquí tamén hai ese querer do teu, claro, os músicos de banda levamos a banda de música, pero claro, que marchou hai máis anos, o mellor o que levou da súa aldea era máis a música tradicional, e cando onde se instauraron as casas galegas de eso, sobre todo Barcelona, Madrid, en Sudamérica, foi ese continuación. Esos saben o mellor que nos está escoitando que nós mesmos, que non sabémolo polo que vimos. Pero, por exemplo, eu vivín nos anos fortes do mundo tradi, dos concursos de gaitas aquí en Ourense, que viñan grupos de Barcelona a competir aquí todos os anos levando premio. Porque claro, foi un boom no seu momento cando se instalou todo este tema da percusión de alta tensión, etcétera, pero fixo que moitísimos rapaces, pero en concellos super pequenos, que houvese 3-4 grupos de gaitas, moitísimos rapaces que viviron esa parte de música, que nos dese facer eso coas bandas de música. É moito máis complicado para a logística que ten, pero foi moitísima poboación, sobre todo aquí en Ourense, foi unha burrada a cantidad de rapaces que pasaron por unha educación musical, ainda que fosen 2 anos, pero ese compañerismo, ese grupo, ese ter que estar atento que fai outro, ir xuntos cara... Falando do meu libro, perdónme, hai preguntas eu aquí, bla, bla, bla. No, se nos encantadas de que esteas a falar. Creo que hai preguntas, pero ti toma o tempo que consideres, ao final, iso. Pregunta, Francisco diche, hai requisitos para que unha banda sexa federada? Vaya, para que se federe unha banda. Nada, ningún, o único que sexa popular, é dicir, que non dependa dun conservatorio, nin que, o sea, que non sexa profesional, que non sexa dun conservatorio no sentido de non ser algo educativo, porque xa é unha educación regrada, é dicir, unha banda do conservatorio de Ourense non pode federarse porque é unha banda que non existe, non fai festas, non é unha banda popular, é unha banda de educación. É como se inscribise. É que isto no fútbol aquí en España non pasa, pero en Reino Unido sí que hai eses equipos, ou no Estados Unidos, os equipos da universidade ou similares que compiten e tal. Eso sería un pouco esa banda non estaría en igualdade de condicións, porque claro, tes moitos máis recursos. O único objetivo é eso, que non sexa dunha escola de música ou sea, unha asignatura, que non sexa unha materia.
ou que non sexan profesionais, é dicir, que non teñan un soldo por desempeñar esa... É dicir, a banda de música de Santiago e a banda de música de Coruña ou a de Pontevedra non poderían federarse, son bandas pois profesionais. O seu traballo é tocar moito e ben, que o fan, entón pois non hai queixa. Ese é a súa dedicación. É o único requisito, e que queiran estar federadas, claro está. Precisamente aí tamén entra o grandísimo labor, non, da Federación de Bandas, que ao final pois é unha, precisamente o que contabas na primeira hora da sesión, ese xeito de apoio, de estar detrás buscando non só pois, recursos económicos e demais, senón tamén dando soporte a actuacións, a papeleo vario e moi complexo, seguros e demais, que é unha función excelente. Supoño que unha función que a mellor non coñecíades, a existencia da Federación Galega de Bandas de Música Populares é moi necesaria tamén. E creo que tamén temos máis preguntas para ti. Estou apurando así porque xa nos queda pouco tempo. Entón, temos unha que sería unha pena que non xa pasáramos, e a ver que nos din. Esta xa lemos, ningún problema. Requisitos, non hai requisitos, só que non se sabe. Como, fíxate, Francisco, de novo. Grazas, Francisco, que estades hoxe en xeral todo o mundo moi participativo, así dá gusto. Como funciona o certame galego? Di, todos os grupos tocan o mesmo? Gañan premios os participantes? Fíxate, pregunta tamén para ti maravillosa. Pois, a ver, por partes, tocan todos o mesmo, sí e non. Por que toca sí e non? Porque unha resposta se responde das dúas formas. Todas as bandas divídense en seccións, que este ano cambiamos totalmente o formato do certame, bueno, totalmente tampouco, pero cambiamos un poquinho o formato no que as seccións van por a obra escollida. Antes era por número, 50 músicos, ata 75 e máis de 75. E agora o que facemos estas son as obras que hai en cada categoría, e ti vas cos músicos que consideres apropiados. Entón, o que se fai é, por exemplo, hai 3 categorías por dificultade, que son primeira, segunda e terceira, e despois 2 categorías que son por idade, a juvenil, que son ata 21 anos, 20, escriben as bases, pero claro, xa me esquecín, e infantil, que son ata 14, non podes ter cumpridos os 15. Entón, esas dúas van por idade, as outras van por dificultade, e todas elas teñen que tocar en cada sección unha obra obrigada. É que nos, na organización, dicimos todas as bandas desta categoría teñen que tocar esta peza. Entón, por exemplo, en primeira sección tocan unha obra de Santi Barreira. En segunda, unha de Sergio Rodríguez. Casualmente, mira que todo se pecha e volven os mesmos. Por lo que sea, ao final, eles tocan esta obra. Antes desto, teñen un tempo libre para tocar unha obra de presentación, que é o que dicíamos antes, normalmente é un paso dobre, pero este ano cambiamos, e que simplemente ten que ser unha obra galega. Entón, hai bandas que, en lugar de levar un paso dobre, como sempre, levan outro tipo de obra, unha abertura ou similares. E despois de tocar esa obra de presentación para aquecer e notar como sona o auditorio e tocar a obra obrigada, cada banda leva, pola súa conta, unha obra libre que é a que esa sí que é puntuable. A de presentación non se puntúa, é para que ti toques no escenario e te sintas ben, pero a obrigada, que é a que poñemos dentro da organización, e a libre, que escollen as bandas, aí sí que puntuado, está o xurado aí, as 3 persoas do xurado poñendo nota a todo. E levan premio, se o xurado, que este tamén é un cambio deste ano, se o xurado considera que merecen premio, pois levan premio. Se o xurado considera que ningunha banda o fixo ben, non levan premio. Nunca se nos deu o caso, isto leva moito tempo, pero este ano redactouse distinto para que quede claro, porque se cambiou que se non a banda só había unha participante, podese participar igual. Ata agora non dicíase que haxa dúas, porque se só hai unha vai levar o primeiro premio. Entón cambiouse para que todas as bandas que participen non poidan levar premio, pero nunca se deu caso, xa pasaba antes, simplemente que agora unha sección podería estar con unha participante. Nada, temos participantes en todas máis de un e de dous, entón non hai problema. Entón sí, van levar premio, home, esperemos, a non ser que
que salga moi mala cousa, pero sí, deberían levar todas as bandas premio, por lo menos de participación. E despois, algunha que outra, pois levará o primeiro premio, o segundo premio, en sección juvenil, o terceiro premio que poda haber. Que eles en sección juvenil pois teñen, pois, hai 4 bandas e levan premio 3. Son rapaces. Entón, pois, claro. Vale, pois creo que ata aquí chegamos cos comentarios para Iván. Penso que quedou unha conversa moi interesante, sobre todo para quen desfrutamos do mundo da música. E dende aquí, Iván, pola miña parte, pola parte da organización, e seguro que da xente que nos está a escoitar, agradecerche moitísimo a túa colaboración esta tarde con nós, a túa disposición para contestar todas as preguntas que foron saindo, o teu humor e tamén o labor que facedes dende a Federación Galega de Bandas de Música Populares. Un placer para nos estar contigo, agardo que o pasaras ben, que estiveras tamén a gusto, e agardámoste cando queiras tamén. Estupendamente, moitísimas grazas a vos por contar coa Federación, e para todos os que escoiten en directo ou despois, bandas.gal ou @bandas en YouTube. Bueno, estamos en todas as redes, ata TikTok intentámoslo, pero aí estamos facendo poño de todo, facendo música. Xusto, aí queda iso, lembradevos de todas as iniciativas da Federación, lembradevos que podedes desfrutar de música en directo de moitísima calidade e non perdades de vista o labor precisamente da Federación Galega de que falamos hoxe. Pola miña parte, pola nosa parte nada máis, vémonos o vindeiro martes, que teñades moi boa semana, ata logo! Volviches a Galicia despois dun tempo fora e tes ganas de emprender? Pois teño boas novas para ti. A Xunta ten un programa de axudas co que podes recibir ata 10.000 euros para poñer en marcha o teu propio negocio. Podes facer a túa solicitude en emigración.xunta.gal antes do 30 de setembro de 2024. E se queres saber máis, visita a túa oficina de retorno ou a nova oficina móvil que percorre toda Galicia.